A sesión ordinaria do Pleno, que ten na orde do día 11 puntos. O primeiro é dación de contas da resolución da Alcaldía dende o 23 de xaneiro de 2023 ao 19 de febreiro de 2026. Resolución 78/26 do 23 de xaneiro de 2026 ao 207/26 do 19 de febreiro de 2026. Alguna cuestión, PSCT? Sí, boa noite. Pois a verdade é que teño aquí un par de cuestións, pero bueno, se queres, pois tamén as podo levar, digo, ser dación de contas, levámolas despois, ou se queres falámolo agora. Como queiras. Vale. Unha das cuestións que teño é sobre o que aparece aí o expediente de adquisición de inmoble do Sareb, se podemos concretar cal é. Sí, a parcela xa preguntou por ela o BNG en outra cuestión, xa se avanzara que nos íbamos a hacer con esa parcela. Está frente ao ximnasio, nese área onde están os equipamentos públicos. Pois perdón, porque non son consciente para nada de que se falara dese tema. Sí, xa se falou, pero bueno, da igual, que estamos para respostar. Vale, e logo sobre a declaración de que acabou de ser a licitación sobre obras de adaptación, digamos, do Saeme Garaxe, porque estou traducindo para o centro de día. Claro, caleo... que raro que non te saiga galpón, pero non. Non me saiu galpón. Galpón dixéchelo ti. Claro, cal é agora a proposta de nova licitación? Volve a salir a licitación. Igual, non hai modificación? Haberá unha modificación de diñeiro, pero cando saia, xa a ves. Sí, bueno, non a vemos porque se non estamos nesa mesa hasta que non nos ven a dación non a vemos. Bueno, pero a información é pública, en calquera caso, e sempre vos digo que podedes achegaros aos departamentos competentes cando querades. Vale, entón entendo que aumenta a oferta económica. Sí. Aumenta a oferta económica. Vale, estas eran as dúbidas que tiña, gracias. Vale, BNG? A ver, o da licitación pois xa queda respondido. Despois, vemos que hai unha subvención dirixida a concellos de menos de 50.000 habitantes para a realización de actividades de promoción económica de 2026, e quería saber en que tendes pensado gastar eso. É a subvención de San Martiño? No San Martiño. Para amortiguar, claro, temos esa opción e vamos a ir a ela. Alguna cuestión máis? Vin por aquí que hai unha aceptación de doación dun inmoble por parte dun veciño, Ramiro Fiaño. Quería saber cal era e para que o íbamos usar. Doazón de un inmoble, teño que mirarlo, porque ahora mismo así, date conta que o que recibides é de todo, é un volumen importante. Vale, que estamos falando dende xaneiro... Douche os datos para que me contestes no próximo pleno, se queres. Ou Sí, despois o vexo, non te preocupes, te contesto no próximo pleno. O expediente, por se acaso, é o 2026 G003 000 226. Vale. Alguna cuestión máis? PSOE, por favor. Sí, bueno, nós tiñamos algunha das anteriores que xa respostastes e despois vou a decir, e me disculpades pola ignorancia, pero vexo un comité antifraude 2025. Me gustaría saber quen forma parte e cal é a súa misión. Del comité antifraude, os funcionarios. Sí. Bueno, a presidencia é miña, pero bueno, quenes forman parte do comité son os funcionarios. Unha vez ao ano é o que marca a lei, o que obriga. Bueno, moi ben, pasamos ao seguinte punto, dación de contas dos reparos formulados no exercicio 2025. Alguna cuestión, PSCT? No, bueno, xa falamos varias veces desto, que, quero decir, sempre se insistiu aquí en que se iban a baixar os contratos sin licitación, pero fixen a conta e volve a haber 2.070.000, redondeado, era 69.000, en reparos no ano pasado. E non todos son en contratos sin licitación, tamén son sen factura. Co cal, bueno, comento isto aquí porque é verdade que persoalmente a alcaldesa bota moito en cara isto ao anterior executivo, vos non fostes capaces de facelo mellor. Mira, as comparacións sempre son moi feas, pero igualmente decirche, máis que nada para puntualizarte, os reparos corresponden a luz, gas, lixo, catastro, piscina, suministro de hipoclorito e ETAP.
É dicir, hai como 9 contratos menos que nos xeneran, e nóminas, perdón, que nos xeneran ahora mismo reparo, porque xa temos todos esos contratos licitados. O sea, es que non é nin parecido. Estos datos os podes pedir na intervención. Polo tanto, vamos, polo teu ben que nos comparedes, porque date de conta que os reparos que viñan de vos duplicaba ou triplicaba o diñeiro, xa só pola conta de que tiñades que sumar todos os contratos que agora mesmo están licitados. Por certo, o de nóminas e o de lixo, que saiu adelante e que xa estamos para a adjudicación, deixarán de aparecer aquí todos esos importes. Vale? Benegán? Pois nos apreciamos que sí, que no documento aparecen 14 reparos, 14 informes de reparo de intervención, as facturas de 2025, sale a máis dun por mes, non? E todos son levantados por resolución da alcaldía, evidentemente, a cantidade supera os 2 millóns de euros. Hai que ter en conta que un dos reparos máis habituales é o das nóminas, non? Entón, bueno, é estructural. Bueno, ti sabes que estamos ademais con a RPT, polo tanto, estamos agora mesmo, volveron a pedir outra xuntanza aos sindicatos para facer outra votación, a pediron por escrito, polo tanto, claro, é unha negociación, é parte dun proceso de negociación. É o que digo, os reparos corresponden a isto, non hai ni unha cousa menos ni unha cousa máis. Luz, gas, catastro, piscina, suministro de hipoclorito, ETAP e nóminas. Todo, insisto, licitaciones heredadas en precario. Mais hai só 8 ou 9 que xa hemos resuelto nós. Gracias. Si, vou acabar. Para nós o informe, pois, o que amosa é unha falta de xestión económico-administrativa e pola non actualización dos contratos caducados ou polo aviso dos contratos menores sucesivos en lugar de sacalos a concurso, non? E a nosa posición, pois, é que o argumento da alcaldía para o levantamento dos reparos baseándose na teoría do enriquecimento injusto, que se ben é certo ten unha xurisprudencia do Tribunal Constitucional, non pode agochar a falta de xestión ou outras irregularidades por parte da Administración. Bueno, isto non é falta de xestión, isto é herdanza, para empezar. Estou dicindo que xa levamos 9 licitaciones. Aquí temos o persoal que temos, que son descoñecedores, e se non a estas alturas xa me preocuparía, porque non he parado de decirlo, e ademais vos estades nas mesas tamén de contratación, polo tanto, sabedes o que estamos facendo. Se hubiéramos chegado e non hubiéramos feito nada e seguéramos cos 18 contratos que eu me encontré en precario por máis de 8 anos alguno, pois, home, o entendería. Ahora tenes que escoitar isto. A xestión é outra cousa. Estamos corrixendo as cousas. PSOE, por favor. Sí, bueno, sin querer repetirme cos comentarios dos meus compañeiros, temos que decir que nos parece sinceramente reprobable, é dicir, volvemos a falar de 2.400.000 euros en reparos, con repeticións continuadas, e, bueno, que me parece, vou a decir surrealista, que é unha palabra que me gusta moito, que casi 3 anos despois sigamos falando de herdanza recibida, é dicir, deberíamos empezar a xestionar tal como prometestes e dixestes vos ao inicio de outra maneira e seguimos repetíndonos. Reprobable, nos. Bueno, pois a mí tamén me parece surrealista que ti que has estado no goberno e que has formado parte del non corrixerades nada. Isto é unha dación de contas, además. Os estou dando turno de palabra porque non hai ningún problema, pero isto non deixa de ser unha dación de contas. O digo para as seguintes. Igualmente, moi reprobable me parece a mí a herdanza que recibín, da que ti formabas parte tamén, non nos olvidemos. Insisto, se non tuviéramos nada feito, poderías decir o que sexa. As piscinas están en vías de solución. Por lo tanto, outro menos que antes non cité. Claro, temos o persoal que temos. E ti deberías de coñecerlo porque fuiste concelleira de goberno. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 3, dación de conta. E además me parece increíble que non dixerades absolutamente nada, ni BNG, ni vos, en todo ese tempo. Punto número 3, dación de contas de informe de morosidade e PMP, cuarto trimestre de 2025. Alguna cuestión? PSCT? BNG? PSOE? Vale, bueno, aquí está moi mellorado, por exemplo. Antes, como sabedes, bueno, por a falta de planeamento, por a falta de diñeiro, ahora temos un orzamento tamén anual, que hai que facelo, non se fai solo. Hemos baixado e estamos cumprindo. Estamos, no, 30 días, mira el último. Hombre, vos ibades con meses, que me digas eso me dá risa. Bueno, compro aí uno 2022 que eran 57 días tamén,
2022, pero hai bastantes máis anos Ben, pero agora acabas de adiante decir e unha- detrás, acabas de decir claro, unha colles o irregularidade. dato favorable. Cumplir non cumplides os 30 días, está a 51. Bueno, mira, moi ben, perfecto. Seguinte punto. Punto número 4, proposición da alcaldía, bueno, vamos a ver, proposición da alcaldía de aprobación da Declaración Institucional do Concello de Teo con motivo do Día Internacional da Muller 2026. Temos que aprobar a inclusión, a ratificación da inclusión na orde do día. Votos a favor? 14 votos a favor, votos en contra, abstencións e 3 abstencións. Por lo tanto, queda adherido o punto. ¿Puedes repetir? Hay una levantamiento. Volvemos a repetir. Votos a favor, 14 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3. Vale. Bueno, pois como sabedes, o 8M é unha data sinalada no calendario. Chegamos a un acordo tanto o Partido Socialista como o Partido Popular. Esta declaración foi achegada a todos os grupos para facer aportacións. Tanto BNG como PSCT declinaron facer aportacións, o cal é moi respetable. Pero, bueno, nós seguimos pensando que isto, lóxicamente, é unha cuestión que ten que ser a política e que todos temos que, bueno, todos a una, pero igualmente estades no voso dereito. Voy a proceder á lectura. Evidentemente, esta declaración, todas as propostas que nos fixo chegar o Grupo Socialista están aceptadas e procedemos coa lectura. Un ano máis celebramos o 8 de marzo, Día Internacional da Muller, Día da Reivindicación, necesario para facer ver o papel importante que as mulleres realizamos na sociedade. Este día non é unha data simbólica, é un chamamento á acción, un día para a reivindicación e a loita pola igualdade entre homes e mulleres, tamén para celebrar cada avance conseguido, pero sobre todo para denunciar e reivindicar o que queda por facer. Cada vez máis mulleres son destacadas en postos relevantes tratando de romper ese teito de cristal imposto, pero aínda non sempre en igualdade de condicións, polo que mentras iso non se acabe, seguirá sendo necesaria esta manifestación. Ao longo da historia é sabido, pero non sempre recoñecido, o papel que a muller desenvolve organizando a vida en xeral, na casa, na familia e no traballo. Por iso nos unímonos tamén ao lema escollido pola FEGAMP, as mulleres xestoras do cambio, pois queremos declarar a necesidade de visibilizar o papel das mulleres nos diferentes ámbitos da vida, recalcando o social e público, para así recoñecer o seu papel activo, rompedor e de avance para a sociedade e seguir reclamando ese trato igualitario. Son moitas as mulleres destacadas en ámbitos científicos, sanitarios, literarios, políticos, etc. E debemos traballar na educación como base de coñecimiento do papel da muller na sociedade, conseguindo así unha igualdade na que ninguén sexa menos que ninguén e que o feito de ser muller non coloque sobre nós unha barreira que nos impida medrar e destacar en igualdade. Dende a política, debemos ser exemplo e, para demostrarlo, nada mellor que todos os grupos políticos, sin distinción de cores, nos unamos para traballar en prol da igualdade. Por iso, dende o Concello de Teo, queremos, con esta declaración, animar a participar das reivindicacións e actividades do 8 de marzo, para dar visibilidade a ese día e ao papel importante da muller, sempre dende unha postura pacifista e de apoio mutuo que nos permita avanzar co xa conseguido e sen crear confrontacións que tiren por terra o que tantas e tantas mulleres loitaron por conseguir. Declaramos o noso rexeitamento a calquera tipo de mensaxe ou acción que supoña unha discriminación ou violencia caras ás mulleres, polo simple feito de selo, e seguiremos impulsando iniciativas que visibilicen a traxectoria de mulleres referentes. Tamén traballaremos para seguir solicitando de todas as administracións investimentos para impulsar actividades que favorezan a corresponsabilidade e a conciliación imprescindibles para garantir o desenvolvemento das mulleres cara a igualdade de oportunidades.
Denunciamos o retroceso, o negacionismo machista e a banalización da violencia. Traballaremos para impulsar a planificación e desenrolo de todas as políticas en materia de igualdade no ámbito municipal, especialmente a través da creación, desenrolo e fortalecimento de proxectos e medidas en materia de coeducación, dirixidas á erradicación dos roles e estereotipos de xénero de entidades temperás para así fomentar a igualdade, a convivencia e a diversidade. Camiñar cara á igualdade é un camiño de todas e de todos, e onde unha muller avanza, ningún home retrocede. Cando unha muller avanza, todas damos un paso ao fronte. E non baixaremos a garda, pois sabemos que defender a igualdade é defender a democracia, a liberdade e a xusticia social. Cada paso que avanzamos mellora a vida de todas e de todos. Moitas gracias. PSCT? Bueno, nós non imos participar da declaración institucional, non imos votar a favor, tampouco imos votar en contra, porque a declaración en sí non di nada relevante ou nada contra o que esteamos en contra, pero é certo que, despois de reflexionalo, nos cóstanos no momento en que estamos actualmente levar unha moción conxunta con determinados partidos, en este caso co Partido Popular, podería ser extensivo a algunhas cuestións tamén o Partido Socialista, pero en este caso o Partido Popular, que é o que está propoñendo, cando realmente representades a un partido que en moitas ocasións di aquí a declaración institucional que non pretende ser algo simbólico. Home, pois parece que sí. Pois parece que sí, porque cando chega a hora de facer políticas reais, o Partido Popular patina bastante. Determinados sectores, non vou a meterme agora xa nin con moito menos de prensa nacional ou española, pero o Partido Popular ven de mofarse dos puntos violetas con esta vaga de feminicidios que temos nos últimos 15 días, ven de mofarse dos puntos violeta, por exemplo, cuestionando, o sea, mofándose, ríndose literalmente as novas xeracións do Partido Popular. El alcalde da Comunidade de Madrid, o alcalde de Móstoles, o primeiro que fai o Partido Popular cando tiña a oportunidade de aplicar un principio de precaución, de protección da muller, etc., é invisibilizar isto. Di que non cree no negacionismo machista, di esta declaración institucional, pero cando se pode pactar con partidos como Vox que negan absolutamente a violencia machista e que non creen para nada no empoderamento da muller, porque, segundo eles, estamos xa como demasiado empoderadas, aquí o que está, digamos, sufrindo, pois sería o varón. Home, decides que non é simbólico, pero parece que sí. Decides que queredes o empoderamento da muller, pero cando unha muller se empodera para denunciar, se lle pon un pen riba. Entón, a nós non nos parece neste momento coherente levar unha declaración institucional con un partido que está facendo isto. Benega, por favor. Boa tarde. A ver, desde unha posición coherente co feminismo transformador que defendemos, o BNG non pode apoiar unha declaración que reduce 8M a unha mensaxe institucional amable e desprovista de análise política. O feminismo non é só unha apelación á igualdade formal nin unha chamada ao non confrontación. É unha ferramenta para cuestionar un sistema que perpetúa desigualdades estruturais, precariedade, crise de coidados e violencia contra as mulleres. Se ensinarán as causas profundas da desigualdade, que son as económicas, sociais e políticas, o 8M queda baleiro de contido. A declaración presentada evita falar de redistribución da riqueza, de servizos públicos suficientes, de crise da vivenda, de militarismo ou do avance da ultradereita, elementos que condicionan directamente a vida das mulleres. Tampouco incorpora compromisos concretos nin medidas municipais claras que permitan avanzar cara á igualdade real. O feminismo non pode limitarse á visibilización simbólica nin á boa vontade institucional. Para o BNG, o 8 de marzo é unha xornada de movilización e de exixencia de transformación profunda, poñer a vida e os coidados no centro, garantir dereitos sociais, combater a precariedade feminizada e defender a soberanía dos povos fronte a un modelo que mercantiliza a vida. Sen ese enfoque estructural e comprometido non podemos acompañar esta declaración. PSOE, por favor. Bueno, antes de nada, eu vou a volver a ser surrealista de novo. Seguramente se nos vai a criticar, pero quero suliñar e explicar o porqué nos decidimos participar en esta moción conxunta. Primeiro, porque pensamos que
a única maneira, marchándonos fora de política, da que se pode conseguir algo en esta loita é remando todos xuntos. E, por outro lado, estou escoitando algo que non sempre criticamos de todos os grupos, e pasa moitas veces, e é que nos marchamos de Teo. É dicir, aquí estamos no pleno de Teo, estamos a falar dunha declaración institucional no Concello de Teo, e penso que eu estaría orgullosísima de que a asináramos todos, sinceramente. Ese é o motivo, nos propuxemos unhas aportacións, se aceptaron todas, se transcribimos, e a verdade que me gustaría que mañán o titular fora todos os partidos políticos de Teo están remando a favor. Non teño moito máis que decir, porque creo que esa é a finalidade desta proposición. Pois totalmente. De feito, se algún grupo quiso facer alguna aportación, como fixe o Partido Socialista, pudo presentarla e non venir agora con excusas de mal pagador. De todas formas, de a violencia algún partido aquí non ten que dar moitas lecciones, sobre todo do feminismo, despois de los últimos acontecimientos dos últimos meses e de acoso a mulleres e demais por parte de outras mulleres. Pero bueno, María, cando queiras, resposta. Boas tardes a todos e todas. A verdade é, bueno, pois, eso de que sexa unha declaración simbólica, pois tamén, bueno, creo que é cuestionable ese comentario, porque precisamente falábamos dos puntos lilas cando precisamente dende o Partido Popular da Xunta de Galicia coa Dirección Xeral de Promoción da Igualdade, os puntos lila son algo primordial, por exemplo, en todo o tema que ten que ver cos festivais e o ocio nocturno. Creo que está a visibilidade, e ademais tentando chegar a unha mocidade que é o punto clave para que poida cambiar todo este tema na sociedade de cara a un futuro. Por outro lado, se nos vamos, como ben di Maite, a Teo, que é o punto no que estamos e dende onde nós podemos ter quizáis maior acción directa con todo este tema, pois para mostrar un botón é que no San Martiño, que é a festa máis grande que ten Teo, se sitúa o punto lila. Algo que, ademais, era necesario para que fose declarada de interés turístico e que os anteriores non foron quen de conseguir. É verdade que van collidas da man tanto as reivindicacións do 25 de novembro como as do 8 de marzo, pero creo que tamén debemos saber distinguir o papel que xoga unha ou outra reivindicación en cada momento, porque neste punto o 8 de marzo tamén reivindica o empoderamento das mulleres, o papel, o rol que as mulleres teñen nesta sociedade. E creo que aí se desvirtúa un pouco ou se mezclan os termos. Podería entender quizáis máis estas críticas efectivamente non 25 de novembro, pero non que sexan como a marca ou o aliciente de non querer unirse a unha declaración institucional na que, como ben dixo, efectivamente, a compañeira socialista é algo no que debemos remar todos xuntos e que é unha pena que non se faga así dende Teo. E por outro lado, bueno, logo falarei, pero que precisamente remarcando o 8 de marzo e dándolle o poder e a visibilidade ás mulleres dentro do marco social, entón sí que vamos a apoiar reivindicacións, sí que vamos a traballar en dar a coñecer dende distintos ámbitos e de maneira transversal para mostrar tamén as actividades que teremos o día o punto central das actividades do 8 de marzo no próximo mes, cando saia a programación agora a comezos, onde poñeremos en valor a historia de varias mulleres de Teo que deben ser escoitadas e que espero que sexa a primeira de moitas para facer valer precisamente as mulleres que temos ao noso lado e como veciñas e que merecen ser tamén escoitadas e recoñecidas. PSCT, por favor. Bueno, vamos a ver. A proba evidente de que a declaración é simbólica é tratar de separar o 8M do 25N en un contexto onde entre o 4 de xaneiro e o 18 de febreiro no Estado español 8 mulleres morreron a mans das súas parellas ou exparellas e 4 crianzas. É dicir, eu non podo esperar o 25 de novembro para isto. Eu non podo esperar, é dicir, que me dá igual a declaración do 25 de novembro. Decir que hai que apartar a política de que 8 mulleres morreron polo feito de ser mulleres de aquí é que me parece absurdo. Isto só vamos a combatir con unha política activa feminista, ademais. Entón, claro, si vos decides que hai que separar
comparar lo que es el empoderamiento de la mujer, pero cuando la mujer se empodera no hay mecanismos que frenen esta violencia estructural, pues, hombre, casi mellor non empoderalas. Entón, claro que precisamos a política para solucionar isto, e que vai ser a única ferramenta. Encantaríame, claro que me encantaría que todos os partidos remásemos na mesma dirección, pero obviamente, si hai partidos, e entre os cales o Partido Popular están moi vinculados a estes partidos de ultradereita que negan sistemáticamente esta violencia estructural ou esta diferencia estructural polo feito de ser mulleres, eu non podo apoiar, por moito que digamos, é que en Teo non pasou, home, é que a min doenme todas as vítimas de xénero, non podo centrarme en Teo, o día que pase en Teo, obviamente que me doerá igual, pero doenme todas as vítimas. Entón, os argumentos que se están poñendo aquí en riba da mesa parecenme hasta pueriles, é dicir, empezamos dicindo, esta declaración é simbólica, faise porque está o 8M, se non estivera o 8M pasaríamos dela. E así o vivimos nós. E máis en este contexto actual. Burla aos puntos violeta, este desamparo que sufren as mulleres que denuncian dentro do seno do PP de algún tipo de violencia, como estamos vendo, é dicir, que está de plena actualidade. E non podemos esquecer que, dende que empezou o ano 2026, estamos en unha vaga de feminicidios. É dicir, non se pode esquecer isto. María, solo por puntualizar, de portavoz do PSCT, escoitándote, sinceramente, uno pensaría que vos co voso activismo solucionachedes algo. Desgraciadamente, no, porque se non estaríamos falando desto. O sea que, bueno, eu creo, sinceramente, que tes que medirte un pouco, sobre todo porque hasta ahora todo o que vos fixéchedes, si o que facemos nos é simbólico, vos exactamente igual. Non solucionáchedes absolutamente nada, precisamente por lo que tú acabas de decir e acabas de citar. Por lo tanto, é un contrasentido. Despois, correxirte. Esa é a túa opinión, que nos estamos... Aquí está gobernando o Partido Popular e estás, venga, dale que te pego con lo de Vox. Eso é unha opinión túa, en todo caso, nada máis. Por lo tanto, sinceramente, inconsecuencial. Pero cíñete ao tema, que é o importante. E este non é un tema, cando decimos afastarse de posicións políticas, non decimos afastar da política, e creo que a portavoz socialista está dicindo o mesmo que nós. O que estamos dicindo é que temos que ter altura de miras e todos a una. Portavoz do BNG, por favor. Portavoz socialista. María. Nada, simplemente decir que efectivamente non... O querer separar o que se reivindica o 8 de marzo e o 25 de novembro non me refería a que o resto do ano non lle teñamos que facer caso. É máis, é algo que se traballa ao longo do ano. Dende a Concellería de Igualdade do Concello de Teo traballase todo o ano en fomentar a igualdade, en chegar precisamente tamén aos centros escolares e a mocidade por partir de aí e a poboación en xeral, pero traballamos todo o ano. Que pasa? Que o 8M nace con unhas reivindicacións e o 25 de novembro con outras reivindicacións. E con isto creo que en ningún momento aquí se dixo que unha desprestixara a outra ou quedara de menos a outra reivindicación. As dúas cousas son algo que se traballa todo o ano. Pero, evidentemente, creo que todos sabemos que chegado un punto do ano se recalcan máis. Agora, faise por qué? Porque senón, por que celebras o 8 de marzo? Fai no calquera día. Traemos en xullo a declaración. Quero decir, hai un día posto para todos para reivindicar estas cousas, porque, desgraciadamente, segue habendo cousas que reivindicar. Pero creo que en ningún momento se dixo dende aquí que unha cousa menospreciase a outra. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 5 abstencións. Moi ben, pasamos ao seguinte punto. O punto número 5. Proposta da Alcaldía de posta a disposición de parcela de titularidade municipal a favor da Sociedade de Vivenda Pública de Galicia S.A. Vipugal para a construción de vivenda protexida de promoción pública. Expediente 2026-X999/000120. Moi ben, bueno, pues traemos esta proposta. Concretamente, esta é unha aposta... Perdón.
tedes que perdonar que coleime. Hai que ratificar a inclusión na orde do día porque non está dictaminada en comisións, efectivamente. A urxencia de traer isto sin comisionar, sin pasar por comisión, sin dictaminar, perdón, e sobre todo por la premura que temos de dar solucións aos cidadáns e que podan dispoñer de vivenda pública o antes posible. Vai a ir a Consello da próxima semana, por lo tanto, nos pillaba fora do vindeiro pleno. Procedemos a votar a inclusión na orde do día. Todos a favor. 17 votos a favor. Vale. Queda ratificado. Disculpar, Bueno, punto número 5, proposición de alcaldía de posta a disposición de parcela de titularidade municipal a favor da Sociedade de Vivenda Pública de Galicia S.A. Vipugal para a construción de vivenda protegida de promoción pública. Expediente 2026/X999/000120. Bueno, pues como dicía, isto é un primer trámite, esta é unha posta a disposición da parcela para poder encargar, como dicía, que vaya a Consello da Xunta e encargar o proxecto e, presumiblemente, no pleno de marzo virá a cesión definitiva. Por lo tanto, que nos sorprenda que o mes que ven, no vindeiro pleno, verá a cesión definitiva. Esta sería, como sabedes, a segunda cesión de parcela que facemos a Xunta de Galicia coa finalidade de facilitar a promoción de vivenda pública que permita tanto aos residentes de Teo como a quen quera vir a establecerse no noso concello unha vivenda digna, tal e como reza a nosa Constitución. A vivenda é un problema común e as administracións públicas temos que estar comprometidas en solucionarlo e aportar o noso graniño de area, como é o caso de Teo, que xa van 2 parcelas, insisto, e non vai a ser a última. Eso esperamos. O que queremos para Teo é poder crecer e ter futuro e que os nosos xóvenes non teñan que ir a mercar unha vivenda na contorna e se podan establecer aquí, no seu concello. E, aparte deso, indudablemente, fixar poboación. Neste caso, falamos dunha parcela ubicada na Rúa da Lagoa, polígono 129, aquí mismo na Ramallosa. Neste ámbito contaremos, ademais, con o novo centro de saúde, ademais de equipamentos públicos que xa existen, como é a gardería municipal, a escola infantil, perdón, o ximnasio, a piscina, esta casa consistorial ou, por exemplo, tamén a policía. Como podemos observar, Teo crece, por iso é fundamental que haxa vivenda no noso territorio, aparte do polígono que está tamén, que comenzaremos, que hemos encargado xa o proxecto para as expropiaciones. Dende logo, este equipo de goberno seguirá traballando para que así sexa, porque a vivenda é, como digo, fundamental para o desenvolvemento socioeconómico do concello e para que a xente nova, como dicía, poda instalarse aquí, no seu concello, e quen quera vir tamén, aquí non hai ninguén forasteiro. Ademais, como dicía ao principio, dende Teo queremos cumprir coa Constitución do 78 e ofrecer vivenda digna á poboación, sobre todo nestes momentos onde a falla de vivenda é un problema non só a nivel autonómico, sino que nacional e, me atrevería a decir, que tamén internacional. PSCT, por favor. Bueno, entendemos que este é o trámite, non foi levado a comisión por esta urxencia do Consello que se convocou despois, entendo, nos imos votar a favor, estamos de acordo, igual que se votou a outra parcela, estamos de acordo na construción de vivenda, imos votar a favor. Benega, por favor. Nós tamén estamos de acordo que a cesión de parcelas para a vivenda de promoción pública, protegida sobre todo, e o que sí, simplemente por añadir un detalle, porque vostede dixo que Teo crece e ojalá fora así, pero eu a última vez que consultei o INE, pois non crecíamos. PSOE, por favor. Pois, concordando co resto de compañeiros, imos a votar, por suposto, a favor. Nos parece unha medida superpositiva e todo o que sea beneficioso para medrar o Concello, pois, obviamente, estamos a favor. Bueno, pois agradeceros a postura, eu así tamén o vexo, o que sea bo para Teo, creo que bo para todos. Os datos de INE, como sabes, Eloi, non se actualizan, van de ano en ano, por lo tanto, ese dato está un pouco desvirtuado.
Eso cho quería decir. Sabes, además, que o fluxo se compón da xente que se va empadronando, que aseguroche que son unos cantos, pero tamén hai que decir que, bueno, tamén desgraciadamente hai xente que morre. Esperemos que con esta alternativa de vivenda que estamos propoñendo e que seguiremos traballando en ello, co polígono industrial e cos servicios que pretendemos para Teo, pois podamos subir o antes posible. Non sei se queredes que abra, porque parece que estamos todos de acordo, outro turno de... Non? Procedemos á votación? Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? 17 votos a favor. Por lo tanto, queda aprobada. Vale, pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 6. Aprobación inicial, exposición pública da modificación puntual número 1 do Peixón, SUM 1, expediente 2024/U032/50/1. Bueno, pois aquí, isto sí que foi, esta modificación a truximos en tempo e forma ás comisións, xa está dictaminada por comisións, e, bueno, volvo a explicar, a presente modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Teo ten por obxecto a adaptación do planeamento vixente con fin de adecuar o modelo urbanístico ás actuais condicións socioeconómicas do municipio. Dita adaptación resulta necesaria para posibilitar a implantación de usos terciarios que dean resposta á demanda real e efectiva de solo destinado a actividades de servicios, contribuendo á diversificación da base económica local e ao reforzo de actividade productiva, sen alterar, lóxicamente, os criterios estruturais, nin os obxectivos xerais do Peixón, aprobado no ano 2010. Este é un cambio de uso pasando de residencial a terciario, onde, aínda que hai que ser realista, non era moi, é verdad que así o tipifica o Peixón, pero evidentemente non era unha ubicación moi boa para residencial. Por lo tanto, cambiamos unha parte a terciario. E isto nos axudará ao desenrolo e adecuación, senón tamén a urbanización da zona, que de outra maneira sería imposible. Agora mesmo está sen alcantarillado, nin aceras, nin seguridade, nin luminarias. Aceras de seguridade, quise decir, perdón. Ademais, non é un ámbito, como decía, moi propicio para a vivenda, xa que existen, varias naves que non é un impedimento, pero, bueno, temos outras zonas máis axeitadas. Este Concello está procurando o desenrolo de outros ámbitos, apto para uso residencial, como dicía. Por exemplo, o punto anterior que traíamos na orde do día, con esa segunda parcela cedida á Xunta de Galicia para a construción de vivenda pública de promoción pública. Doutra banda, tamén estamos con plans de vivendas privados, que en breve esperamos poder traer aquí ao Pleno. Tamén decir, pero no seu momento o discutiremos aquí na sesión plenaria, que exiximos bastante máis do porcentaxe que exixe a lei para a reserva de vivenda pública. A esos promotores privados tamén lle exiximos un porcentaxe moito máis elevado do que marca a lei. Esta modificación proposta circunscríbese a un ámbito que presenta condicións obxectivas de idoneidade para a localización de usos terciarios. Sabedes que o uso terciario é de, por exemplo, por poner exemplos, oficinas, supermercados, tendas, o sea, non é un uso para nada de fábricas ou outro tipo de cuestión que poderían ser máis conflictivas. Tanto pola súa situación territorial como pola súa accesibilidade e capacidade funcional, non xenerando afeccións negativas relevantes, que era o que estaba dicindo, sobre a estrutura xeral do territorio nin sobre os sistemas xerais ou dotacionais previstos polo planeamento. En consecuencia, a actuación resulta coherente co modelo territorial municipal e co principio de proporcionalidade, ao limitar o seu alcance ao estrictamente necesario para acadar o fin perseguido, que non é outro que servizos. Propóñese unha ordenación sinxela e funcional baseada nunha rúa principal que percorre o sector en dirección nordés-suroeste, paralela á Estrada Nacional 550, articulando os cuarteróns destinados a usos terciarios. Esta rúa principal recolle as rúas secundarias
que de forma perpendicular e a modo de peine conectan con solo urbano existente no núcleo de Agrela, garantindo unha adecuada integración funcional co tecido consolidado. Entre outros cuarteiróns son manzanas en castellano. De uso terciario e de solo residencial mantéñense dotacións públicas e zonas verdes de separación, é dicir, está todo moi cuidado e moi medido, que ademais permiten a preservación da vexetación de valor e a integración das canles de aguas existentes, cumprindo cos principios de compatibilidade de usos e de protección do medio natural establecidos por a Lei 2/2016 de Solo de Galicia. Esto es lo que os podo decir ao respecto. PSCT, por favor. Sí, bueno, unha vez revisado a modificación, é verdade que efectivamente parece que a zona é idónea para usos terciarios, non tanto así como residencial, pero tamén é certo que esta modificación, que é onde nos queda un pouco de dúbida, non modifica todo o SUN, entón sigue quedando unha zona terciaria e outra zona residencial. Pero, bueno, tamén entendo que non corresponde, senón a un promotor privado. Claro, entón, ese é un pouco o atasco que ten esta modificación. Polo resto, nós non imos votar en contra para nada, vamos a estar moi atentos ao desenvolvemento do proxecto, que se cumplan estas cuestións que acabas de comentar agora, as zonas verdes, o tema de augas, a urbanización que se faga correctamente, pero, en principio, vámonos a abster por este tema de que acaba un pouco máis ordenado, pero en esa ordenación sigue estando esta zona desordeada porque non todo vai para terciario, sigue quedando unha parte do SUN como residencial, pero bueno, esperaremos que outro promotor se anime. Pero se entendemos que será en unha segunda fase. Evidentemente, o máis importante é agora esta inversión, porque é unha inversión, BNG, por favor. Bueno, nós sí que entendemos que a zona pode ser idónea para estes usos e entendemos que desaproveitar alguén que está disposto a facer unha inversión nunha zona que temos totalmente abandonada pois é positivo. Dito cal, vou redundar no que a temos completamente abandonada, eso é fallo noso, de todos, pero aproveitemos a ocasión, evidentemente. Vámonos a abster porque sí que vamos a estar moi vixiantes de que as cousas se fagan ben, evidentemente. Evidentemente, nos tamén dende o consistorio, porque é un promotor privado, evidentemente, sí que están atados os usos terciarios, eso está clarísimo, pero aparte de eso estaremos moi pendentes dende urbanismo de que se execute tal cual o propusimos. PSOE, por favor. Ben, pois nós non o temos moi claro. Nos parece un pouco, e vou a ser clara, un pouco unha modificación puntual a la carta, e a la carta dunha empresa privada que ao millor o que pretende é especular co solo de Teo. Non nos parece unha modificación que debamos apoiar, non estamos conformes. Pensamos que realmente o que quere a empresa, efectivamente, que ao que se dedica a promocións inmobiliarias é especular cos terreos, independientemente das razóns de interese público, que tal como establece a normativa debe ser o que prime, e ao mellor as razóns de interese son particulares e privadas, non públicas e menos para a veciñanza do Concello. Por tanto, tamén estaremos vigilantes, ao mellor máis adiante concordamos ca proposta da empresa. Ahora mesmo nos parece todo bastante oscuro e nos parece que obviamente a empresa que non o manifesta na proposta ten que ter moi claro o uso para o que quere este solo e obviamente pensamos que basicamente que o uso vai a ser especulativo, non vai a estar interesada semejante inversión que van a facer, non vai a ser beneficiosa para a empresa e dubidamos ou valoraremos máis adiante que sexa para a veciñanza de Teo. Pero ti entendes que é un beneficio público antes que nada, que é un promotor privado, lóxicamente, o que non vou aceptar es que digas que hai oscurantismo detrás. Vamos a ver, tenes unha proposta detallada en un pleno público. Non sei se me explico. E os usos, non sei se o entendes ou non, pero están tasados en el sector terciario. Si el fai esa inversión e decide alquilar as naves a un supermercado ou a outro, evidentemente, os empresarios poñen diñeiro e van a ser para... Aí non nos vamos a meter, esa non é a nosa función, porque o solo é del, non nos olvidemos,
Nos facemos isto porque entendemos que é un beneficio moi grande para Teo. E de outra forma, seguramente, ni teríamos esos servicios que canta máis xente veña aquí, tanto a vivir como a traballar, e máis postos de traballo hai aquí, é moi beneficioso para o noso concello, eso entende calquera, que entenda as cuestións socioeconómicas de un municipio, porque é básico, quero dicir. A mí me preocuparía se non estuvieran suxetos, pero es que, evidentemente, para facer a modificación, se miran moito os detalles. E é uso terciario. Es que, Maite, o que non podemos meternos, non vas a... Non quero dicir aquí marcas comerciais, vas a alquilarle a esta empresa ou vas a alquilarle a outra. Es que eso non é a función da administración. A función da administración é que se cumpla o que pon a proposta para o que foi concebida esta modificación e, sobre todo, que cumpla con todo o pactado, es decir, a urbanización tal e como lle hemos pedido dende aquí e que non se mova de aí. Eso é o que nós, polo que temos que velar, polo que temos que ser garantes. Non se o señor gana máis diñeiro ou menos diñeiro. Esos son tratos privados que en ningún modo obedecen a la administración. O digo porque, bueno, por non estar confundidos. Sí, claro. Digo que obviamente os tratos privados son privados, pero, bueno, que dubidamos da finalidade dese uso. Nos parece unha modificación á carta, volvo a repetir, ao mellor a expresión oscurantismo, perdón, ao mellor a expresión oscurantismo non é aceitada, obviamente, me gustaría coñecer máis datos, por iso digo que a medida que avance, que saibamos máis datos, ao mellor cambiamos de opinión. Ahora mismo, pues estamos totalmente en contra. O uso está tasado, volvo a dicir, e a proposta é a que tes aí, non hai outra modificación. Es que non pode ser. Por eso che digo que non sei se non has entendido bien lo que es la modificación ou se tes medo de alguna outra cousa que se implante ali. Ali se vai implantar uso terciario, que va desde oficinas hasta supermercados e tendas, única e exclusivamente. Non poden propoñer outra cousa, pero, bueno, aí estaremos todos vixiantes, eso cho aseguro. Queredes que abra outro turno? Bueno, PSCT, BNG, PSOE? Non, vale, bueno, vamos a proceder a votación. Votos a favor? 9 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra, abstencións, 5 abstencións, polo tanto queda aprobada. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto na orde do día, que é o punto número 6. Aprobación inicial... Ángel. Llama Ángel. Es que se tiene que marchar, pero en este punto se tiene que quedar. Perdón, porque necesitamos la absoluta. Punto número 6. Aprobación inicial e exposición pública da modificación puntual número 1. Temos outra vez que facer a inclusión na orde do día, non? Entón, que pasa? Ai, perdón, non lo marqué. Punto número 7, perdón, Ángel, puedes marchar. Perdón doblemente. Punto número 7, moción do Grupo Municipal PP, perdón todos, condenando o vandalismo contra as sedes do Partido Popular de Galicia. Rogelio, por favor. Disculpas, Sí. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Teo condenando o vandalismo contra as sedes do Partido Popular de Galicia. Exposición de motivos. Os actos de vandalismo cometidos contra as sedes do PPDG, así como calquera outro acto de naturaleza similar dirixido contra as sedes de formacións políticas democráticamente constituídas, urxen a contar cun posicionamento claro en defensa do respecto institucional, do uso responsable dos espazos comuns e da convivencia democrática. A convivencia democrática susténtase no respecto ás institucións, ás formacións políticas democráticamente constituídas e ás normas que regulan o uso dos espazos públicos e privados. Nos últimos tempos veñen producíndose en Galicia actos vandálicos de contido ideolóxico e partidista que afectan tanto a espazos públicos como a bens privados, incluídas as sedes de formacións políticas democráticamente constituídas. Neste contexto, varias sedes do Partido Popular de Galicia foron obxecto de empapelados e colocación de cartéis nas súas fachadas en distintos concellos da comunidade autónoma, feitos que supoñen unha vulneración do dereito á propiedade,
do respeto institucional e das normas básicas de convivencia cidadá. Ademais, non é a primeira vez que acontecen ataques ás sedes do Partido Popular ao longo da presente legislatura. Este tipo de comportamentos non constitúe unha forma lexítima de participación política, nin de exercicio da liberdade de expresión, senón actuacións contrarias á legalidade, ao principio de neutralidade dos espazos compartidos e ao normal desenvolvemento da actividade política nun marco de pluralismo e respeto institucional. O ataque ás sedes dun partido político representa, ademais, un cuestionamento dos principios básicos do sistema democrático ao dirixirse contra organizacións que canalizan a participación política da cidadanía e que forman parte esencial da arquitectura institucional dun Estado social e democrático de dereito. O Grupo Popular xa puxo de manifesto mediante iniciativas parlamentarias previas a súa preocupación por a proliferación de pintadas, empapelados e outras formas de ocupación indebida de mobiliario, espazos públicos e privados, que non cumpren coa normativa vixente e con consignas que teñen como o único fin de xerar crispación, polarización e alimentar a conflitividade social. A situación ten escalado incluso ata producirse ataques a inmobles alleos á actividade política polo único feito de ser propiedade de militantes de determinadas formacións políticas e como sinalamento do seu compromiso ideolóxico. Actitudes propias de reximes autoritarios e afastadas do espírito democrático. Compre lembrar que a liberdade de expresión non ampara a imposición simbólica nin a apropiación ilexítima de espacios alleos. A participación política debe desenvolverse sempre dentro do marco democrático e legal. Con todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Teo propón ao Pleno a toma dos seguintes acordos. Primeiro, condenar os actos de vandalismo cometidos contra as sedes do Partido Popular de Galicia, así como calquera outro acto de natureza similar dirixido contra sedes de formacións políticas democráticamente constituídas. 2. Rexeitar a utilización de mobiliario a espacios públicos ou privados para a colocación de pintadas que non cumpren coa normativa vixente e con consignas que teñen como único fin de xerar crispación, polarización e alimentar a conflitividade social, por seren contrarias á legalidade e ao respeto debido á convivencia cidadá. 3. Instar a todas as forzas políticas a absterse deste tipo de prácticas e de condenalas públicamente cando se produzan, como expresión dun compromiso compartido co pluralismo político, o respeto institucional e o uso responsable dos espazos comuns. 4. Reafirmar o compromiso deste Concello de Teo coa defensa dunha participación política respetuosa, co marco democrático e legal, baseada no diálogo, no respeto ás institucións e na convivencia cidadá. PSCT, por favor. Bueno, novamente hai unha distancia longa entre o que propón a moción e o que o Partido Popular estatal, autonómico, fai nos medios de comunicación afíns ou nas súas redes sociais, que non vou a lembrar eslogans que promocionou o Partido Popular en contra de representantes políticos, porque nin o quero pronunciar. Dito isto, nos vamos a defender calquera moción que vaya a favor de unha convivencia pacífica, porque obviamente son os valores que defendemos. Agora, a ver se o Partido Popular se empringaría tanto e se mollaría tanto se fora de outro partido que non fora o seu. Faltaríame velo. En este caso, nos imos apoiar. BNG, por favor. Bueno, nós o que sí queremos indicar que somos unha organización profundamente democrática que defende as súas ideas con argumentos e desde o respeto. A nosa trayectoria se basea na movilización social, na acción institucional e no debate democrático e nunca en accións anónimas nin en comportamentos vandálicos. Calquera intento de insinuar o contrario carece de fundamento. Agora ben, o que vemos nesta moción pois é unha tentativa do PP de xerar ruído, de desviar a atención de cousas máis importantes. Pretendedes converter uns feitos puntuais nun debate político artificial para alimentar a crispación e evitar falar dos problemas da veciñanza, como pode ser a situación do SAF, os centros de saúde ou o transporte interparroquial, que aquí non existe. O BNG sempre defenderá o respeto aos espazos públicos e privados e a convivencia democrática. Non compartimos nin xustificamos actos vandálicos contra ningunha formación política, volvo a repetilo. Non compartimos nin xustificamos actos vandálicos contra ningunha formación política. Agora ben, tampouco vamos participar nesta estrategia de victimización
interesada nin en xogos partidistas que só buscan alimentar unha narrativa de confrontación. Non nos van desviar ningún minuto do importante que son os veciños e as veciñas de Teo e os intereses dos traballadores e das traballadoras deste país. PSOE, por favor. Sí, bueno, obviamente un tema que nos vímonos no 2010 afectados directamente por un acto vandálico na sede do Partido Socialista, obviamente imos apoiala. Entendo que en Teo non houbo ningún tipo de acto vandálico, polo menos que eu saiba, por tanto a moción se me escapa un pouco do Concello, sabedes que nos opinamos sempre que todo de fora do Concello non se debería tocar aquí. Non obstante, me parece un tema sangrante ante a situación tan crispada que hai ahora mesmo na política nacional, pois ojalá en Teo fóramos un exemplo de bo facer político e de estar en contra de todo este tipo de actos vandálicos. Imos a votar a favor. Moi ben. Rogelio, por favor. Sí. Bueno, pois eu agradezo tanto a posición do Partido Socialista como do PCXT, que aunque nos separen e seamos adversarios políticos, pois evidentemente nunha sociedade democrática, pois cada un ten que expoñer e defender as súas posicións sin chegar a situacións desas de violencia, de vandalismo, de acoso, porque hai que dicilo que tamén nesos ataques que se fixeron ás sedes do Partido Popular acosáronse a mulleres. É dicir que realmente a moción o que vai facer é retratarnos quenes estamos pola convivencia pacífica e democrática e quenes miramos para outro lado. Eu lamento moito que o BNG, agradezolle as súas manifestacións de que defenden os posicionamentos políticos e non vandálicos e todo eso parece moi ben, pero eu creo que hai que posicionarse, cando é unha situación como esa, hai que posicionarse. Desde logo que o Partido Popular, eso, María, podelo ter seguro que sempre estará en contra de accións dese tipo que poida haber contra outros partidos. Quero dicir, e así o fixemos durante os anos que levamos de traxectoria política. Non se nos pode acusar en ningún momento de que non rexeitáramos actos violentos que se poideran producir, etc. Entonces, simplemente eu creo que a moción ten, unha clara visión de reforzar esos valores democráticos, de convivencia política, de convivencia respetuosa, e que cada cual defenda as súas ideas, os seus plantexamentos, etc., de maneira polas cauces legais e polos cauces democráticos e polos cauces respetuosos. E nada máis. PSC, por favor. Non teño moito máis que decir. Sí que me gustaría, puntualizar algo que os que nos formamos tamén un pouco en temas de educación e tal, vemos claramente, e é que a violencia apunta do iceberg de unha situación de malestar, de confrontación, e entón está genial traer esta moción con os ataques, pero o ataque non deixa de ser unha representación puntual de un malestar xeral, donde aí sí que todos temos moita responsabilidade como persoas, pero tamén como persoas representantes políticas, como nos comunicamos, non só de tú a tú, tamén nas redes sociais, nas novas que sacamos, etc. Entón, aí tamén o Partido Popular ten unha responsabilidade, que é a que non quero que quede eximida con o noso apoio a esta moción. Obvio que a moción nos imola apoiar porque defende causas que entendemos xustas, pero, repito, isto é unha representación dun ruxe moito máis grande onde todos temos responsabilidades. E eu che puntualizo que non hai ninguna excusa para a violencia, ni malestar, ni ninguna outra cousa, e non só para as mulleres, sino para todo na vida. Eso hai que evitarlo sempre. Por lo tanto, non digas unha cousa e a contraria... Non, estaba falando do empapelamento que se fala na moción, se fala de violencia. BNG, por favor. PSOE. Bueno, procedemos a votación. Votos a favor?
15 votos a favor, votos en contra? No, 15 no, 14, perdón. Votos en contra, abstencións, 3 abstencións do BNG. Vale. Pasamos ao seguinte punto. Mira, María, estaba aquí repasando, portavoz voceira do PSCT, estaba repasando o informe, porque me quedei coa copla de morosidade, da dación de contas, e vouche ler un párrafo: Tesorería, informe de morosidade e PMP cuarto trimestre de 2025. E di o seguinte. Bueno, dice varias cousas, pero seguindo os datos ofrecidos, o período medio de pago correspondente ao tercer trimestre é de 29,89 días, cumpríndose así o prazo máximo de 30 días. Xo digo porque non sei onde viches o dato, me imagino que hai un erro aquí en un cuadro, pero se te fixas no último cuadro, o volve a repetir. Período medio de pago trimestral 29,89 días. O digo por clarexarlo, porque te estaba dicindo que cumplíamos e estaba segura. Deixei no pasar, pero es que claro, como mi mente é tan recurrente, volví a mirar o informe e te estou leendo o informe que tedes todos e que podedes comprobar, No. 29,89 e te volvo a ler o texto. Segundo os datos ofrecidos, o período medio de pago correspondente ao terceiro trimestre é de 29,89 días, cumpríndose así o plazo máximo de 30 días. E, además, estaba tan segura porque se reciben cartas periódicas en la que te dicen vas ben, estás cumpriendo ou non estás cumprindo. Clarexarte eso. Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Non sei se queres decir algo ao respecto. Bueno, pois o miras con calma e xa verás como é así. E, en calquera caso, se tes algunha dúbida, tesorería. Bueno, moi ben. Punto número 8, non? Sí, moción do Grupo Municipal BNG para a defensa e recuperación da sanidade pública galega. Portavoz o voceiro do BNG, por favor. A sanidade pública galega atravesa unha situación crítica que non é casual nin inevitable, senón o resultado dun desmantelamento planificado tras 17 anos de deterioración deliberada por parte do goberno do PP. A Xunta de Galiza incumpriu a súa obriga de prever, organizar e investir, optando por un modelo que expulsa profesionais e desprotexe a cidadanía. A gravidade da situación susténtase nos seguintes feitos: falta de planificación, non se planifican as xubilacións nin se cubren as vacantes de persoal médico, pediátrico e de enfermería. Precariedade laboral, a normalización da non substitución de baixas e o uso de contratos precarios sobrecargan o persoal con cupos imposibles. Colapso asistencial, existen semanas de espera para unha cita en atención primaria, urxencias colapsadas, PACs en personal, médicos e máis de 200 concellos en pediatria. Listas da garda, actualmente hai máis de 360.000 persoas agardando atención sanitaria en Galiza. Desvío de fondos, mentre se recortaron máis de 1.600 millóns en atención primaria, desviáronse máis de 261 millóns á privada, o que provocou un aumento do 166% nos seguros privados. Esta situación afecta especialmente a persoas máis vulnerables, maiores, doentes crónicos, persoas con problemas de saúde mental ou enfermidades graves como pode ser o cancro. O Concello de Teo contaba ata non hai moito con 4 centros para a prestación de sanitaria, Pontevea, Cacheira, Escalo e Tilos. A antiguidade dos centros, así como a súa dispersión, provocou que desde a Consellería de Sanidade se tomase a decisión de centralizar a atención primaria de Teo nun novo centro de saúde, que finalmente se emprazará na Ramallosa. Desde o BNG manifestamos desde o primeiro momento que esta decisión tiña que supor a oportunidade para reforzar verdadeiramente a atención primaria no noso Concello, dando resposta ás necesidades da súa poboación e incorporando servicios cos que Teo non conta a día de hoxe, como o de farmacia ou de odontoloxía. Mais a lentitude deste proxecto contrasta co deterioro acelerado que se está a ver nas infraestructuras sanitarias. Centros de saúde en mal estado, ata o punto de que as pacientes asignadas ao Centro de Saúde de Pontevea acuden a consulta en containers detrás do Centro de Saúde de Cacheiras desde xa hai varios anos. E nestes centros, ademais, teñense avalados riscos para a seguridade dos pacientes e dos profesionais en que se tivese realizado ningunha actuación en ningún deles. A esta situación paupérrima de infraestructuras engádese a consecuencia dunha nefasta política sanitaria con déficits reiterados e constantes nos seus cadros de persoal, chegando a supor recentemente a falta total de persoal facultativo no Centro de Saúde dos Tilos durante a totalidade de algunha xornada laboral. E por todo o exposto, con anterioridade, o Grupo Municipal do BNG propón ao resto da corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galiza a
realizar de xeito inmediato e estable as coberturas de persoal preciso para a asistencia sanitaria da población de Teo, axilizar a prioridade de obra de execución do novo centro de saúde do Concello de Teo e dotalo de novos servicios sanitarios cos que Teo non conta a día de hoxe, como odontoloxía, farmacia, fisioterapia, radioloxía, nutricionista ou psicoloxía. B. Mentres o Centro de Saúde da Ramallosa non estea en funcionamento, acometer as reformas necesarias nos centros de saúde de Teo para que a poboación e os profesionais poidan realizar a atención sanitaria que precisan nunhas condicións dignas. C. Reforzar a atención primaria, garantir a pediatría, executar un plan de choque que poña en marcha medidas inmediatas contra as listas de espera e asegurar que os hospitais funcionen ao 100% sen plantas pechadas nin quirófanos baleiros, garantir que tanto urxencias como os puntos de atención continuada conten co persoal suficiente de xeito permanente e implementar un plan urxente de sanidade de saúde mental para dar resposta á crecente demanda deste servicio con recursos públicos suficientes. 2. Dar traslado desta moción ao Presidencia da Xunta, á Consellería de Sanidade e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza. PSCT, por favor. Ben, imos apoiar a proposta. Nos últimos, penso que xa 3-4 plenos, levamos falando da situación que sufren os centros de saúde do Concello, por tanto, aquí sí que non dá lugar decir que non nos acae, porque nos acae completamente. Ao pleno pasado tamén o fixen, agora estou intentando pedir unha cita para o meu centro de saúde que é Cacheiras. Imaginade que eu, hoxe que é 25 de febreiro, tivera unha doenza, pois teño 16 e 17 de marzo para pedir cita. Entón, esta situación non está reparada, as persoas con doenzas somos remitidas sistemáticamente a urxencias, o que supón un colapso do sistema. Ti a urxencias tes que ir, non tes unha urxencia. A atención primaria está para outro tipo de cuestións. Xa non me meto no estado das instalacións, que, bueno, é verdade que estamos desexando todos que chegue o centro de saúde da Ramallosa, non? E entendemos que, bueno, que agora ten que ser unha situación de transición en canto a infraestructuras, pero que non pode decaer é a atención sanitaria. É dicir, eso sí que non pode faltar. Entón, volvo a decir o mesmo. Se eu quixera ir a unha atención primaria privada, tiña cita mañán. Pública, teño que esperar medio mes. Portavoceira do PSOE, por favor. Maite. Non, vou eu. Nada. Perdona, Monse. Nada, non te preocupes. Mira, estamos totalmente de acordo cos puntos desta moción, pero cabe destacar que o Grupo Socialista presentou xa anteriormente unha moción no pleno expoñendo as dificultades da población para contar con un servicio sanitario adecuado e eficiente. Entón, nos parecenos moi ben recordar en cada pleno os problemas que temos cos centros de saúde, non solamente ca atención sanitaria, sino con algúns arreglos que se pediron e siguen sin solucionarse. Voceiro do Partido Popular, Rogelio. Sí. Bueno, vamos a ver. Como supoño que sabedes todos, eu son médico, entonces son parte do sistema e conozco bastante ben porque levo casi 37 anos traballando nos Sergas. Entonces, a ver, a moción me parece a típica moción de oposición. Bueno, vamos a tratar un tema que agora mesmo pois pode ter algúns problemas e a ver se sacamos algo de rédito político de aí, porque a verdade é que realmente é o que se plantexa. Vamos a ver, os Sergas, desde que eu coñezo os Sergas, fai, xa vos digo, casi 37 anos, non deixou de mellorar de maneira continua, e nos últimos anos tamén. É dicir, aumentou a carteira de servizos, mellorouse o equipamento, construíronse hospitais novos, fixéronse reformas amplísimas, construíronse centros de saúde novos, dotouse de profesionais que non había, que, por exemplo, pois, a atención ampliouse a fisioterapia, ampliouse dietética e nutrición, ampliáronse todas. O cuadro de personal aumentou
pero unha auténtica burrada nesos anos. É dicir, cando eu traballaba no Hospital Chuac da Coruña, éramos de traballadores 2.700 aproximadamente. Ora andan pois por cerca dos 6.000. Vale, o sea que, quero dicir, que estemos contentos coa situación, pois non o estamos, e sobre todo porque hai un problema puntual ahora neste momento, que é a falta de médicos especialistas. E por que hai esa falta de médicos especialistas? Porque os que temos certa idade, pois pronto nos vamos a xubilar, e non hai recambio porque non se permite formar, nos últimos 7, 8, 10 anos non se formou toda a capacidade de médicos que tiña o sistema, porque de feito todos os anos no examen MIR, que é o que elixe pois, os médicos que acaban a carreira dos 6 anos pois, para facer as súas especialidades de 4, 5 ou 6 anos, hai un montón de graduados que se quedan fora, a pesar de que hai prazas docentes para formalos. E iso de quen é responsabilidade? Pois a responsabilidade é do goberno central, que é o que ten a chave de cantos médicos se van a formar ou sea, cada ano. Entonces, pois efectivamente, temos un problema importante de falta de médicos que se vai máis ou menos resolvendo pois, bueno, pois a través de ampliacións de horarios, facendo guardias extras, etcétera, etcétera. As listas de espera, Galicia está na parte da mitad para baixo das listas de espera hospitalarias e de atención primaria do resto das comunidades autónomas, gobernadas por diferentes partidos, nacionalistas, non nacionalistas, esquerdas, dereitas, etcétera, etcétera. Quero dicir que esa visión catastrofista que veñen a plantexar con esta moción non ten, pero vamos, nada de acercarse á realidade. Si é certo que efectivamente pois andamos escasos de médicos especialistas, que non sempre se dan cuberto ben todas as prazas que están vacantes ou determinados horarios ou xente que ao mellor está de vacacións e que hai que cubrilos, etcétera, etcétera. Pero de todos modos, o que si é certo é que o sistema non é que sea bo, é que é moi bo. Indo xe vi unhas estadísticas a nivel mundial, España ten 7 hospitais entre os mellores 100 hospitais do mundo, vale? É dicir, a sanidade española e, por suposto, a galega, que a galega sitúase máis ou menos a niveles de ratios alrededor da metade e en algúns casos bastante máis adiante. Por exemplo, en temas de vacinación, etc., estamos claramente á cabeza das comunidades autónomas españolas, e non só das comunidades autónomas, sino de moitos países desenvolvidos. Entonces, eu creo que ese plantexamento, traer esta moción aquí con ese plantexamento, creo que é desleal xa para a sanidade pública galega, e que non conduce a aportar nada, porque non aporta nada realmente. E nada, pois eu creo que, bueno, nos vamos a votar en contra, evidente, porque isto non ten ningún sentido, é dicir, non aporta nada de interese para mellorar a sanidade pública. E nada, que eu felicítome da sanidade pública que temos e que sigamos tendo moito tempo. E tamén quero decir que cando gobernou o goberno bipartito, eu tamén era médico no Sargas naquele momento, e non notei tampouco ningunha desas cousas que vostedes din agora de que iban a ampliar as plazas. Daquela tampouco se ampliaban as plazas, tamén se facían contratos de 15 días, etcétera, etcétera. Ou sea que non veñan a contar milongas, vale, que non ven ao caso. Benega, por favor.
Bueno, a moción principalmente fala de Teo. Vostede falou de todo o que non é Teo, está ben. Estou falando, por favor. Eu non abrín a boca. Sí, bueno, eu cando me uso da palabra tamén podo decir o que queira. Sí, yo puedo interrumpir tamén cuando quiera. Ya, pero yo puedo porque soy la alcaldesa. Sí, vostedes sí, os demais membros do grupo non. Os demais membros do grupo non. Efectivamente. Efectivamente, cuando fala a alcaldesa, cuando te dé el turno vuelves a hablar. Que non se saca rédito político. Bueno, pode seguir. Din que non se saca rédito político, entón, o sea, que queremos sacar rédito político. Vostede que lle está dicindo aos veciños que os centros de saúde de Teo están nas condicións óptimas. Vostede non os debe pisar. Vostede que lle está dicindo aos veciños que o Concello de Teo ten en todos os centros de saúde o persoal óptimo. Pois, gracias. Acabamos de comprobar 2 citas, solo por curiosidade. Tilos, 16 de marzo, Cacheiras, unha para 2 de marzo, despois xa vamos ao 16. Está ben a cousa. Despois, Galicia está da mitad para baixo en listas de espera. Me parece genial. O que queremos é estar os últimos de todo, que non haxa listas de espera. Porque se trata de mellorar. E vostedes dicen continuamente que andan escasos de médico. A mí parece moi ben que anden escasos de médicos e que sexa un problema. Busquen a solución, para eso gobernan, para eso lles pagamos. Esa é a solución. Para eso nos pagan a todos, a ti tamén. E resolvan os problemas aos veciños en temas tan importantes. PSCT, por favor. PSOE? Sí, a min gustaríame dicirlle ao concelleiro que nós somos pacientes e tamén formamos parte do sistema. De outra maneira, pero tamén formamos parte do sistema. Non nos excluya usted porque é o que nos faltaba xa, vamos, a estas alturas. Entón, nós en un principio ímos apoiala e esperamos para que sirva para recordar unha vez máis a precariedade sanitaria que temos en Teo. Entón, a moción en sí, todos os puntos que pide, están referidos a Teo. Outro día, noutro momento, noutro pleno, se quere falamos de Galicia, de España, o que sei das cousas, pero ahora mesmo falamos de Teo. Portavoceiro do Partido Popular. Bueno, pois ahora toca falar da sanidade do Sergas en Teo, precisamente. Bueno, pois vamos a ver, mire, vou dicir unha cousa. Cando nós chegamos aquí ao goberno, levaban vostedes gobernando aquí 16 anos, verdad que sí? Non, bueno, gobernando, apoiando, bueno, gobernaron tamén, gobernaron tamén. Sí. Martiño Noriega gobernou aquí con maioría absoluta, vale? Co BNG, non co BNG, vale? Así que non me digan que non, vale? Bien, entonces, voulles decir unha cousa. En todo ese tempo non se moveu absolutamente nada, pero nada, para que houbera un centro de saúde novo aquí no Concello. Nós, no tempo que levamos agora cerca de 3 anos, ainda non chegamos aos 3 anos, pois sí, xa temos aí a cesión da parcela, temos o compromiso da Consellería de construir un novo centro, que evidentemente vai a ter, pois, ou se vai ser unha infraestrutura con máis capacidade, que vai a ter tamén máis especialidades, esas que vostede citou, etc. Pero eso, lóxicamente, non se fai en 2 días. Ustedes deben non saber ben, porque levaron 16 anos e aquí isto non se moveu nada. Con respecto á situación de outras infraestructuras sanitarias, pois mire, vou a falar do consultorio periférico de Pontevea. O consultorio periférico de Pontevea deixárono nese tempo prácticamente caer a cachos, vale? E chegou un momento en que amenazaba ruína e houbo que desaloxalo, pois facer unha habilitación temporal en containers desas consultas, que son provisionais, dignas pero provisionais, eso non é unha infraestructura definitiva, nin que vai a estar moito tempo, e de feito lle vou a decir que nós sí, que fixemos o arranxo dese consultorio, que se recepcionará a obra aproximadamente sobre maio, xuño, vale? Entón, bueno, pois xa ese consultorio poderá volver para ali á espera de que se construa o novo consultorio daqui da Ramallosa, non? O novo ambulatorio, sí. Despois, con respecto aos outros centros de saúde, pois se fai desde o Concello todas as labores de mantemento
e non temos así maiores queixas sobre a situación das instalacións. As instalacións, cando hai un problema, vanse, solucionase. Se hai que facer corrixir un tellado, se corrixe. Se hai que pintar un tal, se pinta. O que haxa, se hai que cambiar uns cristales, cámbianse. Se hai que cambiar alumbrado tal, a limpieza faise a diario, etcétera, etcétera. Quero decir que non vexo eu aí a situación esa de terceiro mundismo que din aí, non. O sea, as instalacións son as que son e, bueno, nós o que pretendemos é melloralas. E a mellora virá, pois, cando dispoñamos dese novo equipamento, dese novo ambulatorio aquí na Ramallosa, que, bueno, pois terá unha capacidade moito máis grande, metros cuadrados, será moito máis moderno, vai a ter máis dotación de persoal, da carteira de servicios, de outras especialidades, etc. Polo tanto, a situación é esa. E con respecto ás listas de espera, por decirlles que, vamos a ver, xa o falamos, xa dixemos, somos conscientes do problema que temos ca falta de médicos. Pero é que xa é un problema que non pode resolver a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia xa contrata todos os que hai posibles contratables no mercado. Neste momento non hai ningún solo médico que non este contratado, que poida estar contratado, que non este contratado, que non se haya ofertado un contrato por parte da Consellería de Sanidade. Entonces, non lle vexo a cuestión. E despois hai outro tema. Teñen que saber que as consultas en atención primaria son de dous tipos: as programadas e as urxentes. Entonces, as programadas, pois a veces, hai algúns problemas de saúde que poden perfectamente programarse, por eso se chaman programadas, pois en determinados días, nunha semana, 15 días, ou o que sea. Porque son problemas, pois normalmente suelen ser crónicos, que suelen necesitar algún tipo de revisión, etcétera, etcétera, ou modificación de algún tratamento, etcétera. Cando hai algún problema que realmente require de que o médico o vexa, se ve no día. É dicir, iso é outro tipo de consulta que se chama consulta urxente. No turno da mañán o ve o médico de atención primaria que lle corresponde, no turno da tarde o ve o médico do punto de atención continuada, que así se chama, para atender precisamente todas as demandas de consultas de urxencia que non poden esperar a unha consulta programada. O sea que se poden mellorar as cousas? Por supuesto, non estamos aquí para eso. É dicir, nos vimos aquí a eso, non vimos a outra cousa. Entonces, que hai dificultades? Por supuesto que as hai. Que se tratarán de mellorar? Sí, na medida en que se poida, porque, por exemplo, a Consellería de Sanidade non ten a capacidade, aunque ten postos docentes para formar novos médicos especialistas, pois o Ministerio de Sanidade dá as prazas que dá e punto pelota, e aí se acabou. E iso é o tema. Para peche xa o voceiro do BNG. Perfecto. Procedemos á votación. Votos a favor da moción? 8 votos a favor. Votos en contra? 8 votos en contra. Xa non hai abstencións. Polo tanto, temos que volver a repetir a votación para exercer o voto de calidade. Votos a favor da moción? 8. Votos en contra? 8. Voto de calidade, que é o meu, o que dirime a maioría, voto en contra. Polo tanto, queda rexeitada. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 9. Moción do Grupo Municipal BNG para conseguir avanzar en igualdade real e efectiva fronte ao rearmamento do machismo. Voceiro do BNG, adelante. Bueno, ahora ás portas do 8 de marzo de 2026, data na que o feminismo sae ás rúas en homenaxe ás loitas feministas que nos antecederon en reivindicación dunha vida en igualdade, especialmente no ámbito económico e laboral, desde o Grupo Municipal do BNG queremos insistir na necesidade de responder a un presente de rearmamento do machismo e avance dos totalitarismos con máis feminismo.
O mundo vive unha ofensiva de ameazas e dereitos elementais, sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas fronte ao relato imperante de igualdade conseguida está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos, entre os que as portas do 8 e do 10 de marzo compre remarcar o socioeconómico e laboral. Constatamos a ineficacia das políticas públicas e as consecuencias da concatenación de crises que vimos nos últimos 3 lustros, tanto en términos de condicións de clase traballadora como na crise dos servizos públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e mayoritaria nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromisos da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado repercute negativamente no sostemento de servizos amplamente feminizados, como o servicio de axuda no fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador do Partido Popular nos servizos públicos e tamén nos servizos especialmente dedicados á igualdade como son os CIM móviles ou os centros de crise 24 horas para vítimas de violencia sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral vemos tímidos avances nos indicadores que son en realidade un espellismo. Este é o caso, por exemplo, da leve reducción da fenda salarial que, en realidade, explícase polo empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. A realidade é que, ollando o período do 2009 ao presente, ou tramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorável, en especial no que atinxe os principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e a remuneración. Aínda que algúns dos indicadores observen unha lixeira mellora, a desigualdade persiste. Existe un maior número de mulleres desempregadas e inactivas que de homes. A taxa de actividade feminina segue por debaixo da masculina. Na taxa de ocupación ocorre o mesmo e a taxa de desemprego feminina segue a ser maior que a masculina. É preciso tamén recordar o diferencial negativo en contra das mulleres galegas se facemos unha comparación co Estado e coa Unión Europea. As taxas de temporalidade feminina seguen a superar as masculinas e a temporalidade feminina é maior en Galiza que no Estado. E outro aspecto a salientar é que se constata o protagonismo das mulleres nos peores indicadores de temporalidade e precariedade. Aínda que habería moitos exemplos por debullar, compre ter en conta a interseccionalidade e como esta situación se agrava se temos en conta factores como a migración, a monoparentalidade ou a mocidade. É necesario sinalar a enorme desigualdade que reflicte o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza, e que esta situación global de desigualdade ten unha expresión especialmente agravada no rural galego, con peores indicadores económicos e falta de servizos públicos e políticas específicas. Ao mesmo tempo, compre recordar que o período político máis recente estivo marcado por novas denuncias públicas de violencia machista en ámbitos como político ou o cultural, e que no pasado 2025 houve un incremento de feminicidios sen ningunha actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Ante a complexidade desta situación, é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permaneza e os dereitos legislados non sexan executados. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as movilizacións do feminismo galego organizado, fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha axenda feminista galega que fai avanzar o noso país. Por todo exposto con anterioridade, o Grupo Municipal de Bonegá propón ao resto da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. A Corporación Municipal do Concello de Teo reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás movilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. 2. Promover accións de sensibilización, divulgación, prevención e formación para a sociedade en xeral e aos sistemas chave na loita contra a violencia machista, sistema educativo, xudicial, policial, social, etc. 3. Instar a Xunta de Galicia a 1. A creación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público con entidade xurídica, orzamento e autonomía propias que promova a fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política da Galiza. 2. Instar a Xunta de Galiza a recuperación da Secretaría Xeral de Igualdade, así como do Servizo Galego de Igualdade con orzamentos e persoal efectivos. 3. Instar a Xunta a aprobación por lei e posta en marcha dunha valedoría de igualdade. 4. Instar a Xunta de Galiza a impulsar un novo marco regulamentario
Perdón, está pasando algo con el micrófono. No. Falla algo aquí. Apágase. Bueno, ahora. Vale. Eso, o cuarto e último, instar a Xunta de Galicia a impulsar un novo marco regulamentario orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimos de personal e favorecer a contratación a xornada completa, como mínimo, de todo o persoal que sexa obligatorio para a acreditación do CIM. PSCT, por favor. Bueno, xa falamos antes deste tema. En calquera caso, consideramos que esta proposta é moito máis acaída aos nosos intereses e tanto na exposición de motivos como nos acordos nos ímola apoiar. PSOE, por favor. A ver, hai unha cousa na que creo que estamos todos os grupos de acordo, é que o que celebramos é o Día Internacional da Muller. Pero si, ainda así, non somos capaces de expresalo nun papel afanzándonos dun discurso partidista, temos que darlle razón a todas aquelas persoas que pensan que a política actual só sirve para a confrontación. Neste Concello houve un primeiro manifesto onde todos os grupos municipais poideron añadir, corrixir e quitar con un consenso entre portavoces e nin así. Fomos capaces de chegar a un acordo. Entonces, paréceme volver más de lo mismo. María, por favor. Boas tardes de novo. Bueno, nesta moción vou distinguir como dous apartados, non? O que se lle demanda á Xunta de Galicia e o que se lle demanda a esta corporación. Grupo de goberno en concreto para a toma de decisións que poida haber. En canto ao que se lle pide á Xunta de Galicia, bueno, empezando polo dos CIMs, a verdade é que neste caso xa se está traballando e hai de feito reunións con técnicos directos do CIM para poder coñecer de primeira man as necesidades que hai e poder incrementar esas axudas, aínda que xa existen a día de hoxe tamén subvencións para que dende os municipios se poidan solicitar e invertir neste tipo de actividades, tanto orientadas ao empoderamento da muller como logo a formación e sensibilidade en masculinidades igualitarias ou corresponsabilidade que vai tanto para a poboación xeral como para o ámbito escolar e da mocidade. Seguindo co tema dos CIMs, é verdade que hai lugares onde ao mellor non hai un CIM creado, pero para iso se mobilizaron agora os 4 CIMs móviles. Logo falase de crear un Instituto Galego de Mulleres, un observatorio, de que volva a xuntarse a Secretaría. Son un pouco termos un pouco contraditorios, porque por un lado querese seguir creando cousas, pero cando a Consellería de Igualdade crea unha Dirección Xeral de Promoción da Igualdade e outra Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero para que ambas traballen especificamente en temas collidos da man, pero que poidan atender aos dous ámbitos de maneira máis específica e cuns orzamentos propios, iso é criticado. Entón é porque as ideas non son as súas, entón iso critícase mentre non se faga. Por outro lado, a Lei 7/2023 do 30 de novembro para a igualdade efectiva de mulleres e homes de Galicia prevé a creación de estatutos das mulleres do rural e do sector marítimo pesqueiro. Nestes momentos a Xunta de Galicia está coa tramitación destes dous estatutos e ademais inclúen a creación do Observatorio das Mulleres, que contará cunha sección do mar e outra do rural e servirá como órgano asesor e de análise da situación en ambos eidos e que contan que en 2026 estea posta en marcha. Por lo tanto, xa están traballando niso. Por outro lado, e xa resumindo un pouco en todo isto, bueno, cabe destacar tamén que a Xunta de Galicia aposta por programas de conciliación, que realmente, se nos vamos ao eido da muller, que desgraciadamente segue sendo que ten poder na casa para os coidados, son necesarios estes programas. En ese punto, están a Casa do Neno, a Casa do Maior, hai o bono concilio das familias, hai o plan de corresponsables, e todo iso favorece que precisamente as mulleres poidan chegar ao ámbito laboral, igual
que o programa EMEGA, que é o que apoia as mulleres emprendedoras. Esos son políticas de igualdade que fomentan que as mulleres podamos estar no eido laboral. Que evidentemente queda moito, pero estamos no camiño. Ben, esta parte é a da Xunta de Galicia. Logo no que corresponde aos dous primeiros puntos, que creo que son os que nos atañen a nós, sinceramente, son puntos que xa estamos levando a cabo e traballando dende este Concello, porque a sensibilización, divulgación, prevención e formación estamos tentando levala a cabo. Unha, nas actividades que promovemos durante todo o ano, que son tanto para a poboación en xeral como para as mulleres, e logo dirixidas aos centros escolares e ás familias, porque estamos intentando abordar o tema de que toda a familia poida participar das actividades de igualdade para fomentar a educación dende novos. Logo, temos a programación xa falado co Instituto de Cacheiras durante todo o ano, unha vez por trimestre as técnicas do CIN móvense ao centro escolar para poder facer dinámicas coa mocidade e poder facerse ver para que todo o mundo coñeza de entidades novas que existe un centro de información á muller neste Concello que poden facer uso del e coñezan efectivamente que é o que se trata, porque moitas veces non se coñece cales son os servizos que pode prestar un CIN. E logo que a Corporación Municipal do Concello de Teo reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións, pois se nos vamos á declaración institucional que aprobamos ao inicio deste pleno, claramente pon que dende o Concello de Teo queremos, con esta declaración, animar a participar das reivindicacións e as actividades do 8 de marzo para dar visibilidade a este día e o papel importante da muller sempre durante unha postura pacifista e o apoio mutuo. Non sei exactamente que é o que o BNG non concorda, pero pois eso xa o facemos, así que se non quixeron apoiar a declaración institucional, pois claramente moven outras cousas. Nós tampouco apoiaremos esta moción. Almudena, por favor. Escoítase, sí. Bueno, eu agardo que po ano non teñamos que traer ninguna moción e que podamos ter outro tipo de acordos que inclúan realmente toda a problemática que atinxe as mulleres e que falemos dos planos reais que nos atinxen. En todo caso, comentar, pues que non concordo con algunhas das cuestións que comentou a compañeira, porque, o que está claro que o que hai non funciona e o demostran os datos, que o Partido Popular na Xunta non fai máis que recortaron as contías de axudas a vítimas de violencia machista, o Servizo Galego de Igualdade e o do Benestar nada máis chegar. No orzamento 2026 recortan o orzamento de violencia machista en máis de 1 millón de euros. Entón, non sei se expirou o Plan Galego contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual e sigue sin presentarse o novo, e creo que debería de ter estado para verán do 25. Non se impulsaron axudas económicas periódicas para mulleres en situación de prostitución que queren deixar de facelo. Unha iniciativa aprobado a iniciativa do BNG xa no 25. Non se renovou o Plan de Muller e Ciencia. Non se impulsou a axuda periódica para vítimas de violencia sexual. O compromiso do PP coas mulleres, quedou claro xa cando se taparon durante 4 meses a un conselleiro acusado de agresión sexual, ao que despediron entre aplausos. E non teño nada máis que decir. PSCT, por favor. Non, nada máis, imos a apoiala. PSOE, por favor. Vale. Bueno, nos imos a apoiala, aínda que pensamos que é unha moción tipo presentada polo BNG, con partes, desde logo, partidistas totales. Entonces, eu creo que este non é o camiño para a unidade da muller, vamos, é que isto xa... parécenos bastante incomprensible unha moción que realmente está dicindo exactamente o mismo, ou non o mismo, de distinta maneira, pero o fondo sigue sendo o mismo, o que se propuxo para que todos apoiáramos. María, por favor. Simplemente decir que este grupo municipal responde polo que se traballa en Teo, polo que traballamos a prol de fomentar e intentar mellorar en temas de igualdade e de loita contra a violencia de xénero, e así o facemos, ou polo menos a implicación que ademais agradezo de todos os puntos de todos os
os persoais implicados, por exemplo, na Mesa Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, porque recibimos felicitacións de como Enteo se está a levar a cabo e pola implicación de todos os activos, tanto de policía como dos centros escolares, como dos técnicos. En canto ao resto, vostedes teñen representación no Parlamento, levan a moción ali e fagan a valer se tanto creen que hai que cambiar. Bueno, eu por decir tamén, como fixeche alusión a un conselleiro, que nun principio foi imputado e que ahora mismo está archivado, bueno, sobre todo por decir eso. E quería preguntarte se ti, despois da lección que nos has intentado dar pues eso, de feminismo e demás, si condeas, que entendo que sí, o acoso que hubo na sede do Santiago por parte de mulleres da CIGA a outras mulleres. Quero saber a túa postura. Si condenas eso. Vamos a ver, a miña, eu o que teño entendido, e eu estaba ali, non foi así como sucedeu, como aconteceu. Pero si todo o mundo vimos imágenes que rodaron por todo o mundo. Porque tamén cando un pretende ter unhas tomas de imaxes... Un acoso a un periodista, un acoso a unas traballadoras por parte, además, de mulleres. Non concordo. Está grabado, Non, para nada. O que é medible non é opinable. Non, todo é opinable. Todo é opinable e podemos ter cortos Condeas esa actitud, sí ou non, en defensa das mulleres? Eu estou dicindo... E do respeto. Si vostede quere, en algún momento falamos dos feitos e dos motivos e demais. Desde logo, non é simplemente isto é A ou B. Insisto, condeas ou non condeas esa actitud reprobable desde todo punto? Estamos falando do 8M, Día da Muller Traballadora. Estou falando efectivamente do Día Internacional da Muller. Non vas a contestar, está claro. Bueno, termina, te toca o turno. Queres falar para pechar? Vale, pois que quede claro que non condenan. Procedemos á votación. Perdona, eu non dixen en ningún momento eso, No. Hombre, se non queres contestar... Dixen que non ia respostar. Se non queres respostar... Non estou dicindo nin que sí, nin que non estou dicindo que é un debate que podemos traer outro día a este pleno se vostede quere. Agora, eu non dixen nin que sí, non nin que acabades non. de entender. Non é unha cuestión de venir aquí e facer un brindis ao sol. É unha cuestión de actitud. E todos sabemos quen estaba nese vídeo. Eu non preciso das súas leccións. Se os condenou todo o mundo. Mire, usted no está en el uso de la palabra, punto número 1, y punto número 2, falsear nada. Estou falando de un vídeo que veo todo o mundo, con integrantes tamén da CIGA. Ademais, que vergonza. Podo contestar xa que me aludiu? Sí, por suposto. Ben, pois, se vostede fora medianamente intelixente, se fora... É unha ameaza. Vostede plantexa aquí agora mesmo unha ameaza. Toma o como queras. Pero non me parece moi productivo. Un segundiño, por favor. Non me parece moi productivo que digas si fora medianamente intelixente e despois veis con unha proposta en defensa das mulleres. Me parece que te estás columpiando. O sea, que vostede pode calificar a miña proposta de non intelixente, pero eu non podo facer o mesmo con vostede. Cando dixe eu non intelixente? Cando dixe eu non intelixente? Revise as argumentacións que utiliza. Cando dixe eu non intelixente? Revise vostede as argumentacións que utiliza. O público non pode falar. E se non vai fora, como decida. Ten vostede interese en botarme fora? Pode facelo cando queira. Non che estou falando a ti, estou falando ao público, non escoitas. Perfecto, gracias. Cuidado con entrar nos insultos, é o único que digo. Se vostede fora medianamente intelixente, quero que eso conste en acta, que quede expresamente reflexado. Eu quero que conste en acta todo o debate que se levou aquí. Por suposto, non hai nada que ocultar, e está para gravar e para ver. Procedemos á votación. Votos a favor desta proposta? 8 votos a favor, votos en contra? 8 votos en contra, volvemos a votar. Votos a favor? 8 votos, votos en contra? 8. Decide o voto de calidade que é en contra o meu. Polo tanto, queda rexeitada. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 10. Mocións. Alguna moción de urxencia? Por algún grupo? Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Punto número 11. Rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí, teño
bueno, un par de cuestións con respecto ao mesmo espazo que é ali aquela zona de Pontevea. Por unha parte, o Camiño da Burga entendo que foi sinalizado aí pois 2 semanas cando houbera aquela enchente pola policía local, ou polo menos non sei quen o sinalizou, pero vamos, a banda que está posta pon policía local, non? Pero que pasa? Que eso xa pasou e entón agora non está moi claro se se pode pasar aínda polo espazo ou non, entón a xente rompeu aquela banda e entón aquelo quedou un pouco, xa, hai que ir a limpar aquelas bandas que se puxeron ali porque van a acabar no río. Paralelamente, quen vai a limpar aquelo, pois hai ali unha batería de coche que leva apoiada bastantes días xa antes das enchentas ao lado dunha papeleira. Bueno, eu entendo que obviamente que a responsabilidade de quen a depositou ali, pero como está bastante visible, bastante cerca do río, tampouco costa nada de paso que se vai ali. Con respecto a isto, eu creo que se fai necesario, xa era necesario na anterior legislatura, é algo que se falou, valorar a posibilidade de ordear o tráfico naquela zona da Burga. En concreto digo da Carballeira, porque ninguén chega ata a Burga co coche, pero sí que é verdade que hai determinados momentos, que o sabedes, que a zona ten moita afluencia, donde sí que se dan situacións que poden chegar a ser perigosas, incluso xente que aparca bastante abaixo, digo por unha situación de perigo e por unha situación de ordeación do tráfico, sacalo tamén un pouco da Carballeira, porque entendo que aquel entorno todo non é só a Burga, tamén é a vegetación, e, bueno, pois non sei se vai como pregunta ou como rogo o tema de ordear o tráfico ali. Creo que se fai necesario. Fíxose coa Carballeira de Francos, fíxose coa de Luou, e penso que era o momento de facela con esa Carballeira tamén. Non pasou nada, cando se ordea, pois sempre hai un pouco de rebumbio, é lógico, todos temos os nosos hábitos e os nosos vicios para aparcar, pero penso que no longo prazo saímos todos gañando con aquelas proteccións que se fixeron, e penso que era o momento de facelo coa Burga tamén. Me parecen propostas razonable, tomamos nota de todas elas, decir que o da batería, evidentemente, nos pasamos o día loitando contra vertedeiros incontrolados, e claro, cando hai que apelar ao civismo de algún veciño, pois, bueno, incluso algún foráneo tamén, pero evidentemente tomamos nota e iremos a retirada da batería. Gracias. Alguna cuestión máis? Sí, naquela zona tamén de Pontevea hai unha marquesina do Teobús en frente da marquesina, non, é como un poste que está moi virado. Eu xa non sei se iso ten sentido telo aí, se para un bus, en calquera caso habería que revisalo. Se sigue sendo parada, hai que poñela dereta, e se non, pois o mellor xa retirala, porque está danada. En frente da marquesina do bus escolar. Sabes, é parada eso. Bueno, miramos e procedemos. Se non é parada, retiraremos. Gracias. Vale. Eu creo que non é parada porque se ordearon con as paradas de Metropolitano e quedou unha en Pernas e outra máis adiante, onde é a escola do CRA. Entón, esa, se xa non existe o Teobús porque se reconfigurou, penso que xa non é parada. Pero, bueno, en calquera caso hai que mirar e tamén se limpa como ese mobiliario que quedou un pouco desfasado. Vale. Outra pregunta, rogo que teño, é sobre a peatonalización de determinadas zonas. É verdade que o anterior executivo foi criticado polas sendas, pero é que en esta legislatura non se peatonalizou nada, e realmente está xenial o asfaltado, pero as persoas tamén somos increpadas polos médicos para non poñernos enfermos, para non asistir tanto ao centro de saúde en que vayamos a andar. E hai determinadas zonas que quedaron moi privilexiadas, aquelas que teñen senda, pero as que non teñen senda siguen saindo a veces incluso coa carretera sin marcar. Entón, eu penso que en cada legislatura deberá haber unha inversión por ir abrindo zonas que puideran os peóns camiñar. Obviamente, non me estou referindo a rutas que podo facer rutas turísticas de ir, pois, non sei, pois pola grela. Estou me referindo que unha persoa maior, ou sin ser maior, unha persoa con crianzas, que ir a dar un paseo sin expoñerse a que lle atropele un coche.
Bueno, por puntualizar, o que se criticou non foi que se fixeran sendas, foi onde se fixeron, tendo os centros escolares sin conectar. Eso por un lado. Por outro lado, non é unha cuestión de numeroloxía, non é unha cuestión de un ranking. Vamos a ver cuánto peatonalizamos os coches e máis donde vivimos. É algo co que temos que convivir. Que é perfecto? Non, pero está claro que os necesitamos. Eso por un lado. Non se pode peatonalizar absolutamente todo, ni por decir vou a peatonalizar ter un ranking, non. E despois, por continuar, tamén o que se criticou das sendas é que se fixeron, pero ninguén pensou que nas iba a limpiar. Agora que entra o próximo contrato de lixo, aí sí que se pensou que hai sendas e que hai que limpiarlas. Eso foi o que se criticou. Non se criticou nada máis. Non vamos a criticar que se fagan unas sendas. Non, o que pasa é que, como todo nesta vida, a lo mellor esas estaban ben feitas, pero en outro momento. Habería que comenzar por outro lado, para o noso gusto. Alguna cuestión máis? A ver, como ti ben dís, que dixeches esta frase ti varias veces, as subvencións veñen para o que veñen. Aquela era unha subvención europea que tiña que unir mínimo 12 kilómetros continuos. Entón, bueno, os cálculos deron para eso. Efectivamente, igual hai zonas máis despoboadas, podemos ir pola de Bamonde, non? Pois iban por aí os tiros, que foi como a máis conflictiva. Zonas máis despoboadas, por tanto, entendemos que se van a usar menos, pero é que eran necesarias para o cómputo total da subvención. Eu penso que o balance global foi positivo. En calquera caso, non falemos deso, falamos dos centros de ensino. Fíxose aquela conexión entre a zona do aparcadoiro e o Instituto de Cacheiras, pero tampouco se continuou cara a Cacheiras. Quero decir que este é un traballo que hai que facer. Nin contamos kilómetros ni nada. Contamos seguridade vial e de que os rapaces, chegado un momento, poidan ir a acceder ao seu centro de ensino camiñando. Entón, bueno, pues iso mismo penso eu. Pensamos nós, o equipo de goberno, lóxicamente, bueno, o que estabas dicendo, por completar as miñas propias palabras, que me vou a citar verbatim, as subvencións veñen para o que veñen e non todas as subvencións axústanse ben, polo tanto non hai que pedir subvención por subvención. E iso en resposta a moitas veces que me dices cantas subvencións europeas temos. Es que da igual de onde veñan, teñen que ser sempre, ou al menos intentarlo, subvencións que teñan un obxecto e que se adapten ao territorio, non por pedir máis, porque despois pasa exactamente no escenario no que estamos. Vale? Bueno, entón deixo este tema a modo como de rogo. A última pregunta que teño é se podemos aclarar, precisamente que se falou hoxe del, como está a situación do Centro de Saúde da Ramallosa. Pois o Centro de Saúde da Ramallosa está diligenciado para sectoriais da Xunta de Galicia, o plan, sabes que ten un plan especial, constame que están coa redacción dos pliegos na Xunta de Galicia para a licitación, sabes que iso é unha licitación pública. Esa é a situación na que está. Alguna cuestión máis? Nada máis, grazas. Bénega? Sí, teño un par de cuestións, logo sigue Óscar. Bueno, solicitannos os veciños, e a verdade que eu paso bastante por aí, teñen toda a razón do mundo, o arranxo, ou unha reformulación, ou un rebacheado, ou o que queirades da Rúa das Viñas. Porque despois destes días que choveu moito, hai unhas fochancas inmensas, e a queda a rotonda do Cádiz das Galanas. Perdón, Eloi, esa é precisamente a zona que se va a reurbanizar. Incluído da rotonda a Carballal, que é a miña pregunta. A Rúa das Viñas vai da rotonda a Carballal, non vai para outro lado. Non, a lo mellor non, pero preventivamente vamos a ir a ver a zona para cubrir as fochancas. É unha zona con certa complexidade. De todas formas tamén, aínda que teñen razón casi sempre os veciños, evidentemente non se ha podido tocar nada. Esta climatoloxía o que ha feito é destrozar o que xa a lo mellor non estaba tan ben, incluso o que estaba ben tamén tocalo. Por lo tanto, bueno, agora comenzaremos Dios mediante, vale? Bueno, eles pídennos se lle podedes botar un ollo porque sí que é unha zona que é bastante estreita e ten bastante problema, non? Logo, cambiando un pouco de tema, pois tivemos coñecemento do informe ambiental da Consellería de Medio Ambiente sobre o Centro Xestor de Valoración de Residuos Non Perigosos promovido por Escamacións Midón.
en Feros, e, bueno, pois temos unha serie de preguntas que o mellor nos podedes contestar ou non. A primeira sería que por que non se contestou desde o Concello ao documento ambiental remitido pola empresa. O segundo, por que non se solicitou un informe ambiental desde o Concello para facer unha comparativa co presentado pola empresa. O terceiro, se esta nova actividade precisa dunha nova licencia municipal ou non, e se é o caso, se o Goberno municipal pensa tramitala sin un informe ambiental propio. O cuarto, como valora o Goberno o aumento de tráfico de gran tonelaxe que vai a ir asociado ao mismo. E a última, e xa acabo, sería que se estas pistas de Feros polas que van a circular estes camións están preparadas realmente para ese volume de tráfico e de peso. Bueno, vou intentar respostar a todas e cada unha. Se non, se queda alguna sin respostar, mo dis. En primeiro lugar, non sei, entendo que descoñeces a lei do suelo de Galicia, en la que di no artículo 45, apartado M, que si o Concello se pronuncia, ten que ser favorablemente. Nós non podemos emitir unha valoración en contra. O podes, te estou dicindo o artículo 45, apartado M. Precisamente por eso non nos manifestamos, porque de facerlo tenía que ser positivamente. Punto número 1. Punto número 2. Obedece a unha iniciativa privada e entre unha empresa ou persoa privada e a Xunta de Galicia. O Concello aí non ten nada que dicir. E cando digo nada, o único que pode facer, o podes comprobar, insisto, artículo 45, apartado M da Lei do Suelo. E aí o ves claramente. O tráfico, o fluxo de camións, ti sabes aí, igual que o sei eu, que xa hai unha empresa establecida dende fai moitísimos anos. Os sectoriais precisamente son para eso, para tomarse as cautelas, tanto si se xenera polvo, como si se xenera ruido, como si se xenera tráfico e impacto, en todos os sentidos. Lóxicamente, si ten autorización, es que ha cumplido con todos os... e además se poñen unha serie de cautelas por parte da Xunta de Galicia, non hai ninguna broma. Sabedes que iso, ademais, non o fan os políticos, os fan os técnicos. E, hoxe en día, calquer técnico da administración que firme un documento ten responsabilidade. Por lo tanto, ninguén va a firmar algo que non sexa certo. Despois, non sei que máis preguntabas, por que non nos pronunciamos? Yo contestei claramente. Non sei se queda algo, discúlpame. Pregunteiche si por que o Concello non solicitou un informe ambiental para ter unha comparativa propia. Pero vamos a ver, xa o fai un organismo, a Xunta de Galicia. Ti crees que aquí os recursos nos sobran como para encargar eso? De cada licencia que se dá, temos que encargar algo medioambiental? Pero en serio, para eso hai outras administracións que son as competentes e responsables, cuidado, Eso tamén é certo. Por certo, decirche que tengo unha xuntanza cos veciños da Torre mañá, onde explicarei todos estes puntos, porque xa creo que hubo outras xuntanzas, ademais. Aparte de que isto foi público, eu teño aquí unha captura a Infoplataforma, porque tamén dicían que por que o Concello non avisou. O Concello non ten que avisar de nada, porque non otorga ninguna licencia. Non necesita licencia municipal. No, pero en esa reunión se comentou, xa o avanzo. E aquí hai unha publicación nas redes o 29 de decembro de 2024, concretamente, digo para as voces que din que isto non se sabía, eso é mentira. E día seguinte a publicación, temos coñecemento dun novo proxecto de planta de tratamento de residuos en Cacheiras, TEO, en exposición pública hasta mediados de xaneiro de 2025. Deixamos aquí toda a información. Plataforma de Casalonga. Sí, pero eu non preguntei nada disso. No, pero clarexo eu. Vale. Non digo que ti o preguntaras. Non, que me estaba perdendo ahora sobre... No. Digo porque nesa xuntanza, como estaba dicindo, se falou, de moitas cousas e desto tamén. A ver, do que estamos falando tamén, aparte de que xa se desenrola ali dende fai moitísimos anos unha actividade empresarial, é dicir, creo que por los cálculos que estamos facendo en urbanismo, eso sería como moito 3 camións máis ao día, por lo tanto non sería un impacto tan negativísimo.
Esto é unha GRC, es decir, una planta de gestión de residuos de la construcción. ¿Esto qué significa de cara ao medio ambiente? Que non hai nada máis medioambiental. Por qué? Porque pecha o ciclo de todos esos materiais. Estamos falando en ningún caso de outras cosas que non sexan inertes. Ladrillo, yeso, pedra... Aparte de que non sei se tedes a información que pública, que está colgada na Xunta de Galicia, do informe medioambiental, dos sectoriales que se han pedido de todos, de son, de tráfico, bueno, está bastante, digamos, estudiado o asunto. Non sei se con isto contestei a todo o que preguntabas. Vale. Alguna cuestión máis? Moi ben, cando queira. Sí, gracias, boa noite. Un matiz a respecto desta pregunta, porque o que estaba mirando e non, creo que dixeches o artigo 45 apartado M da Lei do Solo de Galicia, pode ser? Sí. Pois ou estou eu equivocado na normativa, o sea, ou estou mirando mal a normativa ou non existe tal apartado M no artigo 45. De feito, o artigo 45, según o texto consolidado, non ten apartados. Pero, bueno, é por si tiveches un erro na... Bueno, xa como dixeche antes, se fora medianamente inteligente, non te preocupes, xa te direi o artigo, porque eu tamén me podo confundir. Por eso digo. Non sei se sabes que o último perfecto crucificaron. Vale, está ben creer en seres imaginarios. Quería, sí, home, claro, a carga de prova sempre recae na persoa que o demostra ou que intenta demostrar. Perdona, que dixeches? Nada. Estaba falando de outra cousa. Porque estabas falando... No, que estaba falando dos seres imaginarios, que me parece moi ben que estamos en época de seres imaginarios. No, dende logo, visto, sí. Non sei a que te refires, eu sei ao que me refiro eu, pero bueno, íbamos con rogos, me parece. Sí, non te preocupes que ordeno eu o debate, podes continuar. No, podo, gracias. É moi de agradecer, para centrarnos un pouco, menos mal que estás aí. A ver se é verdade, a ver se me deixas. Solicitamos unha revisión do alumeado público porque aprezamos que hai moitas farolas que teñen algúns cables ao aire e algunhas tapas non existen ou están deterioradas, e era un pouquiño, pois, por revisar este tema. Tes alguna localización? Non teño agora nin... Como, disculpa? Onde temos noso local, aí onde está o Betos, xa tendes unha sin atapa. Sí, ali na travesía de Cacheiras. Bueno, pois irá o concelleiro, non sei se está con eso, de feito, pero, bueno, o normal, cando das un recado, é darlo ben, claro, por eso preguntamos. Eu quería facer outra matización, mas que sobre isto tamén unha pregunta. Por que, de repente, de cando en vez nos quedamos sin iluminación, por exemplo, ali na travesía de Cacheiras? Pois hai varios factores. Alguno é cuestión do Concello, que a veces saltan os diferenciais, e outras veces é cuestión das eléctricas directamente. Entón, non hai unha pauta que che poda dicir sempre pasa isto por isto. Non. Pero tamén che digo, era absolutamente informativo, porque eu tenme cadrado chegar á casa e encontrarme cas farolas por completo apagadas, por eso preguntaba, porque tampouco efectivamente non detectamos unha pauta, senón que é completamente aleatorio e queríamos saber de onde podía salir o fallo, se era unha cuestión da compañía eléctrica, se o Concello tiña algún tipo de información, etc. Pois depende do día. Evidentemente, non sei se habedes chamado ao Concello nese momento, que o idóneo chamar ao día seguinte. En ese momento sí que che podemos decir, pois mira, ha fallado a instalación do Concello, que ás veces pasa, as cousas como son, e outras veces cuestión das eléctricas. Hubo que eu contabilizara por lo menos 2 das eléctricas en distintos puntos. Vale, pois nada, a próxima vez que me encontre ca situación xa lle pego unha chamada. Mira, outro tema que tiñamos, que xa veu aquí a un pleno, foi que a ruta de BTT que pasa por Tribaldes, pois que continúa con árbores cortando o paso, e se era posible que o pudésemos ir retirando, sobre todo por la propia ruta de BTT, polo paso dos ciclistas. Tomamos nota. Moi ben. E, por último, comentan os veciños de algunhas parcelas que hai detrás da travesía de Montouto,
que deixa, unha vez que se está limpando, que deixa á vista infinidade de residuos e de lixo, latas, rodas, á beira do regato. Entonces solicitábamos, se é posible, que se fixera unha limpeza tamén destes materiais, se é competencia propia do Concello, senón que se lle solicita que proceda, porque apareceu este material e é un residuo realmente perigoso. Tomamos nota, e non só eso, sino que hai un montón de feito, me acaban de fai onte, concretamente, me dixeron que habían volto a tirar uralitas. Eu volvo a insistir con amianto e volvo a pedir á cidadanía e a toda a xente que, por favor, non hace falta enfrentarse a ninguén, simplemente con facer unha foto nos cursamos a denuncia dende aquí. Porque isto xa é unha cuestión, bueno, que va máis aló do civismo, porque ti podes estar en un sitio e te pode caer un papel, pero isto xa son descargas, ademais, que veñen a posta. Algunos, además, sabemos, e de feito está sancionado, que veñen de outros concellos limítrofes. Por lo tanto, bueno, me decías que era la zona cerca do regato de Montouto. Que acabamos de limpar toda esa zona do río. Seino, que ademais aproveito para decir que nos ha costado un diñeral limpiar eso, que hai que limpiarlo, eso non se discute, pero que a xente que sexa un pouco consciente. ¿Usted quiere decir algo máis? No. Moi ben. Maite, por favor. Sí, vale, me quedan aquí 4 cousiñas aínda. Falando de farolas, na zona do cruceiro de Ameneiro, na zona que pasastes a un pouco eliminar a auga que había por aquel tramo, non se eliminou toda, pero bueno, se mellorou bastante. Hai unha farola que leva sin funcionar, me din os veciños, hai meses. É a primeira das farolas. Pero eu che digo unha cousa, e é unha petición tamén a súa vez. Os vecinos chamaron a Concello, porque es que, claro, a mí tamén me din moitas veces es que esta farola leva 2 semanas sin arranxar. Vale, moi ben, pero avisache desa Concello? No. A ver, os concelleiros máis eu non nos dedicamos a percorrer o Concello en coche polas noites. É dicir, precisamos, para intentar contrarrestar eso e para que estemos correctamente, precisamos que a xente tamén nos axude e chame por teléfono e avise. Ou, bueno, a través de vos, pero quero dicir, me dis que leva moito tempo. Ti tiñas constancia deso, claro, é que... Mira, disculpa que xe indico... a farola que está entrando, subindo por Rodiñas hacia o cruceiro, justamente esa farola xa non se ve porque hai como unha especie de viña que se oculta a propia farola. Os veciños le van demandando que se elimine esa viña, pero bueno, se aparte da viña a farola non funciona, pois non temos luz ninguna. É a primeira, está xusto por encima da viña, antes de girar de cara ao cruceiro de Ameneiro. A mí os veciños me din que se avisaron, eu non sei, que non teño constancia. Despois, na propia Casa Longa, na carretera xeral, hai 2 vehículos abandonados, un a cada lado, me din os comerciantes, e levan meses. Eso sí está avisado, foi a policía local, aviso tras aviso, pero ali siguen. E ali temos un problema de aparcamiento bastante importante. Sei, no, bueno, de feito, nos cando entramos retiramos un montón de vehículos que levaban anos aí. Para poder retirarlo da vía pública, aparte de abrir un expediente, e para poder retirarlo inminentemente, por eso fomos quen de facer ese depósito aí de vehículos, ten que tener alguna ventanilla rota, alguna cuestión... Non, es que está todo tipificado. Eu non podo retirar un vehículo se non cumple con unas, digamos... características o requisitos o vamos a mirar e lo intentaremos, pero eu creo que incluso xa está comunicado, non sei, miraré os expedientes que temos aí pendientes, pero non pendentes por nós, sino porque sigue todo unha tramitación e está todo moi tasado. Se queda isto aquí. Falando de pistas, outro día tuve que achegarme ao Punto Limpo e a pista está super deteriorada. Non sei se tedes previsto facer algún tipo de actuación aí. Sí, o que pasa é que, mira, no Punto Limpio claro que vamos a actuar como en todo o Concello, pero evidentemente temos, non quero decir así outras prioridades, porque tamén hai prioridade, pero estamos intentando yendo a los núcleos onde vive a xente, que é a diario.
o punto limpio en canto podamos, evidentemente que está no noso plan de emerxencia de arranxo. Pero claro, es que aquí hai que arranxarlo todo, como ben sabes. Para iso estades. Agardo que o Sí, pero bueno, antes moi ben hubo outros arranxado. tamén, que levamos 3 anos. E Jesucristo, que era unha figura real, ademais, non unha imaginación. Sí, lo digo en alusión a... Bueno, en fin, bueno, sí, a ver, non é unha figura imaginaria. A último perfecto crucificaron, bastante estamos facendo. Bueno, a alguno lle pega a risa, tiene hoy la risa tonta. Amén. Porque son eu que insultas. No, yo he dicho risa tonta, no te he llamado, como has dicho tú a mí, que si fuera medianamente inteligente. Menos mal que no todos decimos o que pensamos. Menos mal que no todos decimos o que pensamos, querido. Porque senón, madre mía. Bueno, alguna cuestión máis? Temitas, por fin. Vamos a ver... Aí sí que me imagino que vos tamén, pero temos cantidad de chamadas, imágenes e demais de contenedores de basura destrozadísimos e demais. Pero vamos a ver, que parte non se entiende de que a licitación... Déixame terminar, sí, por favor. O que quería preguntar eu sei e respondo mismo, que está en licitación e demais, e que foi tediosa, vale, pero temos máis ou menos un marxen de cando se van a empezar unha vez que entre en funcionamiento a empresa que vai a levar o contrato, ou que levou o contrato, o sea, temos algún tempo previsto para que empecen a cambiar As 8:30 da mañá. Es que mañá hai unha mesa, claro, precisamente. ¿Quién está convocada? Monse. Vale. Para a proposta, unha vez que se firma a proposta, xa podemos exixir. Vale, teño outra que está, espero que se solucione o antes posible. Me chegou estes días un problema que temos ca conciliación familiar. En concreto, co Teo Coida. Estánse dando casos de que non hai plazas para as familias que levan os nenos de maneira puntual. Pero eso non é exactamente así e non é correcto. Hai un único caso con que xa falou e explicará ahora o concelleiro, porque é unha casuística, ademais, particular. Non é un caso de un Teo Coida a diario. Pero, bueno, xo va a decir o concelleiro. A ver, boas tardes, boas noites a todos e a todas. Sabes que a mí me gustan as cousas claras, entón falamos do CEP e a Iglesia Calo. Perfecto, vale. Cando as familias se anotan no servizo de conciliación que este concello, este equipo de goberno ben defende, quero dicir, e que quede moi claro, nós non cambiamos ningunha coma dos servicios que se estaban prestando, do regulamento deste tipo de servicio. Aí o que queda claro é que hai 3 tipos de usuarios. O fijo, non? E o fijo hai que dividir se vas todos os días ou, por exemplo, todos os luns, por poñer un exemplo, ou o ocasional. Entón, nestes casos, se ti decides, porque o que ti precisas, dende logo, é ser un usuario ocasional, hai que darlle prioridade aos usuarios fixos. Neste caso, hai que contar co ratio dos monitores. E o ratio é un monitor por cada 15 nenos, ou nenas, rapaces. Que sucede neste caso? Estes usuarios que levan xa varios anos tendo que de vez en cando, ocasionalmente, utilizar este servicio do Teo Coida no CEP Iglesia Calo, teñen 2 fillos que teñen que utilizar este servizo. Vale. Neste caso, xusto temos a 29 nenos fixos. Entón, queren facer uso dese servizo un día en particular do mes de marzo, e resulta que se de aquí a ali as cousas seguen igual que ahora, só podemos aceptar un neno. Por qué? Porque o contrato que hai este concello, este equipo de goberno, este concejal, co contrato que hai ahora mesmo con esa empresa, eu non podo obligar a esa empresa a que por un día solo me contrate un monitor. Entón, a resultado de 29 usuarios e 2 dá 31, e iso faría falta un tercer monitor. E non podemos obligar, insisto, que ti lle das moito a cabeza, e seguro que vas a entender ben. Insisto, para os usuarios ocasionais non lle pode obligar a empresa a contratar un monitor por un día. Outra cousa é que algún usuario veña maiores de maneira fixa. Entón, daquela, se superáramos o ratio,
de máis de 30 rapaces, non? Pois faría falta, ese sí que podemos dicir a empresa, oye, necesitamos un tercer monitor, porque sería algo que sería no tempo seguido, non sería un día puntual. Ese é o problema que hai. Entón, é algo que xa estaba así estipulado e algo que está así estipulado. Eu sinto moito por esta familia, que non xa tarde falei con ela, pero a situación é así. Imagínate, como yo ben expliquei, que daqui ao día que les necesitan utilizar ese servicio, pois é un caso hipotético, dende logo, pero que crezcan os usuarios fixos. Daquela xa estou obligado, bueno, lóxicamente, a contratar ese terceiro monitor e xa podría levar aos 2 fillos. Neste caso, só podemos atender un fillo, por problemas de ratio, non por outra cousa. E así, non é máis. Nos vamos a loitar, dende logo vamos a traballar como estamos facendo, hai que recordar que temos aí o CRA co Servicio de Conciliación, estamos sempre loitando e traballando por elo. Entón, ahora mesmo, no momento no que estamos, no medio do curso, sería moi laborioso, se cadra incluso imposible, conseguir mellorar esta situación. Eu comprométome, alcaldesa, por suposto que sí, para traballar e estudiar e intentar cambiar isto. Pero, bueno, pode ser algún fleco moi puntual que quede, pero que nos non cambiamos ninguna coma. Insisto, este equipo de goberno sigue traballando co regulamento que había antes. E, ademais, insisto, que quede clarísimo que cando as familias se anotan este servicio, me decían que se cadra non estaba moi claro explicado. Bueno, pois nada, pero que nos non cambiamos ninguna coma. Simplemente que ten prioridade, vale, os usuarios fixos. Entón, os ocasionais, neste caso, bueno, pois non se lle pode aportar de momento, se cadras daqui, bueno, iba a dicir un día de marzo que esta persona solicita, esta familia, pode darse esas dúas cousas. Ou ben, se un rapaz, polo que sexa, se dá de baixa de usuario fixo, sí que xa podría entrar. Non sei se me explico a situación que estamos vivindo. Entón, bueno, eu e a alcaldesa, que ben coñecemos a situación, pois claro, moito nos gustaría poder axudar esa familia como a calquera outra, dende logo, sobre todo en temas de conciliación, faltaría máis. Pero a lei, os contratos que temos ahora mesmo, o regulamento municipal, non nos permite. Bueno, por supuesto. Por supuesto. Vamos a ver, me vou a quedar con unha frase e con outra que falamos anteriormente. Por un lado, falamos anteriormente de que ímos a crear viviendas, non sei cuántos e demais, e ímos a traer poboación ateo. Ímos a traer poboación ateo e temos uns servicios precarios, por un lado. Por outro lado, según... Maite, disculpa, estamos falando, insisto, de unha familia. Acaban de explicarte como están as ordenanzas e en no que nos estamos basando. Solo puntualizar eso porque ao principio falabas en plural. Isto é en singular. Gracias. Continúo. Continúo, pero unha familia pódese transformar en 2, 3, e con isto non quero criticar, senón aportar. A min chegoume, además por varias vías distintas. Eu recordo... No, por varias vías distintas me llegó el problema. Es que no hay otro caso. Bueno, pero me lo han contado varias personas diferentes. El mismo caso. O mismo caso. Una familia, vale. Pero vamos a ver, me está comentando el concelleiro, perdón, non cambiamos unha coma, pois ao mellor é o momento de cambiar esa coma, vale? É o que vou, esa é a aportación que queremos facer, é dicir, as circunstancias se modifican, seguramente a normativa anterior non se adaptou ás necesidades ou seguramente agora temos unhas novas necesidades, pois deberíamos ter en conta que a normativa non cubre todas as necesidades e ir mirando de modificar esa normativa e plantearnos que en momentos puntuales podemos necesitar, porque é que a familia que necesita conciliación necesita que se lle cubra ese servicio, sea unha familia, sean 3 ou sean 15. Eu entendo os problemas de conciliación porque os padecín cando tiñan nenos pequenos e penso que é algo que se ten que mellorar. E se me acabas de decir, o sei porque a normativa é a que hai. Non cambiamos unha coma, pois chico, casi 3 años despois empecemos a cambiar comas. Qué inteligente, por supuesto. Mire, vamos a ver, le voy a explicar una cosa que usted, yo ya sé que usted los tiempos no los lleva muy bien, que ya quedó aquí alguna vez demostrado por mi parte de llegar correos electrónicos a tiempo y usted decir que no, pero bueno. No, pero usted tiene dicho aquí que no le había llegado antes de no recordar a qué hora, y sí que era ver, y sí que se lo tengo, y sí que se lo envié, ¿entiende? Bueno, lo que le quiero decir, a mí me llegó, es una notificación, un correo electrónico ayer a la noche del AMPA del colegio, del CEIP Iglesia Calo. Y hoy, no sé si me escuchó antes, hoy hablé con la familia afectada por la tarde. Usted debería saber, y si no le recuerdo, que cambiar una coma del reglamento municipal no se hace en una tarde. Gracias. Entonces, no se preocupe, que ya le dije también, que a lo mejor no me escuchó bien, o no me entendió bien, o yo me expliqué mal, que vamos a trabajar, tanto la alcaldesa como este equipo de gobierno, para intentar solucionar esto. Y ya le dije también, que a lo mejor tampoco me escuchó bien,
que seguramente en este curso no seríamos capaces. Muchas gracias. ¿Alguna cuestión más? O tema dos veciños da Torre, nos estivemos tamén reunidos con eles, nos manifestaron a súa preocupación e realmente me gustaría saber cal vai a ser a posición do Concello de Teo, é dicir, van a estar vixiantes, entendo, de que se cumplan, porque bueno, eu vin os informes e demais que aportou a empresa. Vamos a ver, Maite, o portavoz socialista, es que huelga xa dicir eso. Como non vamos a estar vixiantes? ¿Me queres explicar? Primero, que van a estar máis vixiados que nunca, non como ato de agora. Eso xa para empezar, porque ten vixilancia, además, obligatoria e garante por parte das autoridades da Administración Autonómica. Non estou falando de políticos, non vos confundades. Estamos falando de inspectores e demais. A postura do Concello, xa sabes, non contestamos porque tiñemos que contestar en positivo. Buscaré ese artigo que claramente me confundín e que, como non hai outra cousa que dicir, aproveitan ese lapsus, non hai ningún problema. Buscaré o artigo e che direi. Vale? Remarcando a documentación, se falaba aquí, o suliñei, que o proxecto inclúe como actividade potencialmente contaminadora da atmósfera. Hai que ter en conta que temos viviendas moi cercanas. Insisto, non hai nada máis. Primeiro, xa se está desenrolando aí actividade dende fai moitísimos anos, pero se vai ampliar. Posiblemente máis contaminante do que se vai facer agora, porque isto non hai cuestión máis medioambiental que unha planta que pecha o ciclo de vida dese tipo de materiais, porque en el monte non nos queremos, eso está clarísimo. E estamos falando de inertes, sempre. Teño unha última. Isto tamén o vistes en redes e tamén nos chamou xente. A agua sucia que está aparecendo nos edificios de Cacheira, sobre todo o fin de semana, ten unha explicación, vanse tomar medidas? Temos algún conocimiento deso? A ver, isto é un pouco que nos pasa sempre. Sí que cando sale a auga, como falaba, por exemplo, a alcaldesa no tema das farolas, sí que en algún momento de Teo, en calquer, todos nos pasou en algún momento, nos pasará, de que en algún momento, polo que sexa, a auga sale turbia. Entón, se avisa o Servicio de Auga Municipal, que sempre hai personal de guardia, se vai ali e se purga a rede. Cacheiras, a zona de Cacheiras Montouto, sí sabemos que ás veces sucede isto. Que pasa? Que se nos miramos os nosos avisos, casi non hai, igual que cando recordo que os concejales, creo que era do BNG, tamén falaban sobre augas mansas. Realmente non atopamos onde pode haber unha avería, e non atopamos, incluso as alertas que temos de está salindo auga, eu recordo, ahora non teño os datos aquí, pero si recordo que os trouxeron a vez e volo comentara, non temos tanto aviso como, pero bueno, que si se mira, si se di, bueno, a ver, se hai tanto chamada, se hai tanta, porque lóxicamente me quedo co que vos dicides, está claro, e realmente, en primer lugar, non temos unha demanda tan grande como que nos dé a pensar que hai unha avería. Despois, a hora de purgar, queda a cousa solucionada. Entón, por se acaso se mirou, eu insistí no servicio de, oye, miradme, porque sí que hai comentarios da oposición, entón, oye, que hai que mirar que se os veciños non están con auga limpia, dende logo, hai que mirar se hai unha avería, se hai filtracións, hai que mirar para buscar unha solución. E de momento non estamos atopando nada. Non digo que non pase, que conste, porque pasan todos os puntos do Concello que temos que ir de vez en cando a purgar, por suposto. Pero, eso, insisto, tanto en Augas Mansas como na zona que me diste de Cacheiras Montouto, non estamos atopando ningún tipo de avería, que algo que salga do normal, por decirlo así. Pero, bueno, volveremos a repasar, pero que non estamos atopando nada, onde temos que traballar. Senón, por suposto, solucionaríamos a situación dos veciños, está claro. Nada máis? Bueno, pois moi boa noite a todos.